que son as cooperativas de traballo, sobre todo. todos os que nos estades seguindo nesta edición tan particular dunha feira que se consolida hoxe na súa segunda edición, a Feira das Mulleres Emprendedoras de Compostela, e que este ano decidimos, moito antes de saber que íbamos a ter que facer este evento nestas condicións tan particulares, a dedicar á economía social e a innovación social como unha fórmula moi acaída para o emprendemento feminino.
Cando escollemos este tema, facíamolo dende a reflexión de que as motivacións que levan as mulleres a buscar modelos de emprendemento alternativos ao traballo por conta allea moitas veces ten que ver coa necesidade de conciliar a súa vida profesional con unha vida personal que pasa por afrontar as necesidades dos coidados, dos seus maiores, dos seus menores, pero tamén por ese ancello de quedar na terra, de fixarse na poboación e nos espacios locais que as viron nacer e que as viron medrar. Esa reflexión hoxe, despois de todo o que vivimos coa crise do COVID, casi que parece máis necesaria ca nunca. Hoxe temos aquí acompañándonos a 5 mulleres que constituyen un moi bo mapa do que ven a ser ahora mismo a economía social en Galicia e sí que me gustaría que compartisen con nós a súa visión sobre esta cuestión, como ven elas a relación entre o emprendemento liderado polas mulleres e os distintos modelos de economía social que teñen presencia en Galicia. Voulle dar a palabra en primeiro lugar a Alba Paz Boubeta, a subdirectora xeral de Economía Social da Xunta de Galicia. Moitas gracias, Alba, por acompañarnos e se nos podes achegar a túa visión. Enhoraboa por ter sido capaz de manter esta convocatoria nestas condicións tan complicadas. Hai que seguir facendo cousas e seguir amosando o bo facer, ademais das empresas que nos rodean e que nos facilitan un pouco a vida. Antes de toda esta situación, cando xa aparece outra época, verdade, e era hai uns poucos meses simplemente, para falar do que supón a economía social e de como reflicte o momento no que vivimos, empezaba a falar moitas veces das novas formas de comunicarnos, das novas formas de relacionarnos coas empresas, do proceso, da evolución que estamos vivindo para pasar dunha sociedade, un mercado moi estructurado no que a relación entre cliente e empresa é, digamos, moi ríxida, a outro tipo de relación no que é moito máis dinámica. O empresario, o dono do negocio que quere vender un produto, non simplemente pode poñelo a disposición para que o cliente acuda a él, sino que se entabla un diálogo a través das redes, dos instrumentos digitais, pois moito máis fluido, e o empresario ten que adaptarse. Ademais desta forma que facilita moito a colaboración, agora atopámonos coa necesidade de volver a impulsar, de volver a reforzar e a creer no que temos máis ao noso arredor, sin olvidarnos das ferramentas que nos facilita o mundo digital. En toda esta realidade cambiante, as empresas de economía social reflicten uns valores, teñen uns valores que unha forma de traballar que lle permiten adaptarse a esta situación nuns términos de máis fortaleza, porque se está, digamos, no seu ADN. Unha destas valores é o de democracia participativa, no cual, gracias a cal, todos e todas teñen o mesmo peso, a mesma capacidade de decisión e non hai ningunha persoa que este por riba de outra na toma de decisións. Isto, para o emprendemento das mulleres, para o traballo das mulleres, é unha base importantísima, porque, a pesar de todo, na economía de mercado ordinaria, aínda siguen tendo máis difícil para acceder a postos de responsabilidade ou para, digamos, deseñar as empresas de forma que respondan ás súas necesidades. A economía social ten as persoas no centro de todo, é dicir, o capital é un medio para satisfacer as necesidades dos seus socios, dos seus clientes, dos seus usuarios, e é a forma de que as mulleres ou persoas que normalmente o teñen un pouco máis complicado para que o mercado lle responda ao que queren, poidan ver as súas necesidades cumplidas.
Moitas gracias, Alba. Presento vos a Mercedes Vázquez Bertolomeu, que ven en representación da Asociación de Empresas e Sociedades Laborais de Galicia e que ademais temos a sorte de que é unha emprendedora local aquí en Compostela coa súa iniciativa de historia, coa que tivemos a oportunidade dende o Concello de Santiago de colaborar en numerosas ocasións. Mercedes, cando que irás? Hola, bo día. Eu tamén quería dar as grazas por ser quen de levar isto adiante, non? Principalmente porque eu estou no convencemento, tanto sobre todo pola miña experiencia personal, que precisamos ter elementos que nos den a sensación de certa normalidade. É unha cuestión de saúde mental, basicamente, social e individual, non? Ainda que sexa coa máscara, no streaming e tal, non? Como decías, non? Eu veño en representación das sociedades laborais, que é un tipo de empresa, digamos, un pouco coñecida, que pode resumirse en que somos sociedades mercantís como outras, pois, como Acciona, como calquera corporación, grande, pequena, mediana, coa diferencia de que o capital é propiedade das persoas que traballan nelas. Entón, isto, ademais de certos beneficios fiscais e sociais, non? Un deles que non é despreciable nestes tempos é que estamos no réxime xeral da Seguridade Social, porque somos xente traballadora por conta allea, por conta da propia empresa, non? Pero, este feito... Gracias. Este feito de que a propiedade estea en mans da xente que traballa fai que o funcionamento sexa democrático e a toma de decisións é pola propia xente que está traballando cada día en cada momento. Iso ten un impacto bastante importante no que é na nosa vida como persoas, non? A hora de falar, podemos falar da participación das mulleres no mundo empresarial, pero tamén podemos falar, por exemplo, de xente con outras capacidades. É máis doado integrar o que é a vida persoal, non? Esta cousa que dicimos na economía social das persoas no centro, non? No perfil de sociedade limitada, mercantil, estándar. Pois non sempre é así, e no noso, como somos nosas que tomamos as decisións, pois ao final é máis doado dar acollida a todo tipo de situacións persoais, non? Este feito de que nós tamén seamos as propietarias das empresas tamén nos leva a que, en xeral, se cumpla un lema que temos en AESGAL, que facendo empresa facemos país, non? No sentido de que temos... porque somos xente que estamos nos territorios, nas cidades, nas vilas e tal, non? Entón, o noso compromiso coas comunidades que nos acollen, polo xeral, é bastante relevante, é un dos valores das sociedades laborais, non? Xa entrando no que é o tema do emprendemento femenino, vendo o perfil das sociedades laborais en Galicia, a min pareceme moi interesante que está como, nos últimos tempos, as sociedades laborais que se están conformando son, hai moitas conformadas por mulleres, ás veces algunhas son mulleres, como é a miña, ou, por exemplo, Animosa, que é un estudio de deseño que é moi coñecido, unha sociedade laboral, son só mulleres, non? E que están moi orientadas a sectores que son emerxentes ou dinámicos, como son os vinculados ao que é o mundo das tecnoloxías, o mundo da creatividade e, por exemplo, o caso da nosa, o mundo da investigación, que tamén algunha máis hai, non? E iso, vindo como vimos nós, que nacimos do tempo no que os traballadores e traballadoras das empresas industriais, das reconversións dos anos 80, fixéronse coas propiedades das súas empresas, tiñamos como un perfil moi industrial, non? E de servizos, pero destos tipo talleres de coches, como moi masculinizados, non? Eu vexo que agora non só que hai como unha renovación que, de feito, o que o propio mundo das sociedades laborais e a propia AESGAL ten dificultades para chegar a esa nova xente, non? Pero, en cambio, é como optimista, no sentido de que é xente que está en sectores emerxentes, xente nova, con moitas ideas que fai pensar en que a nosa forma de ver a economía social ten futuro, non?
Bueno, a mí gustame especialmente que sexan mulleres, porque hai unha forma moi distinta de facer negocios, non? Que é outra cousa que tamén se pode falar, non? Cando faz cos señoros e cando faz entre mulleres, bueno, entre homes máis normais, non, digamos, ou máis modernas, non? E mulleres, non? Son formas de facer negocios que no que é o negocio en proximidade moi importante tamén, non? Moitas grazas, Merce. Esa última reflexión creo que todas pasamos por aí, ¿no? Ana Olveira, benvida en representación de Espazocop, aínda que Ana hai que agradecerlle tamén as cooperativas na que participa e sobre todo tamén a súa labor investigadora a nivel persoal. Cando queiras, Ana. Moitísimas gracias, Carme. Bueno, eu, como tanto Alba como Mercedes, quero agradecer ao Concello, á Universidade, a Women Emprende, a promoción económica, a Carme e a Eva, porque ao final tamén detrás das institucións están as persoas, non? Ou as institucións, as formas das persoas, que fora desquen de seguir adiante con esta iniciativa. Para min esta iniciativa recolle dúas cuestións que nesta ocasión que son fundamentais: visibilizar as mulleres que somos empresarias, vale? E tamén, por outro lado, visibilizar a economía social, porque a economía social en Galicia representamos preto do 10% do PIB, pero somos as grandes descoñecidas. Entón, poñer en valor estas dúas cuestións creo que é algo moi necesario e non sempre que non sempre as administracións e a universidade o ten en conta. Por iso, moitísimas grazas ás dúas e ás institucións. Despois, eu que veño en representación de Espazocop, da Unión de Cooperativas, que é unha unión de cooperativas relativamente nova, porque Espazocop nace no ano 2016, pero que recolle a tradición, recolle o facer de outras tres entidades que sí que xa son bastante máis senlleiros, sí que eran bastante máis senlleiras, como eran Ugacota, Sinerxia e UCETAC. Nós estamos, agora mesmo Espazocop está constituída por algo máis, un pouquiño máis de 200 cooperativas socias, que representamos máis de 4.000 persoas asociadas, onde a maior parte son mulleres. Somos mulleres as que formamos parte das cooperativas. Maioritariamente as cooperativas que forman parte de Espazocop son cooperativas de traballo, pero tamén cooperativas de consumo e cooperativas de outros eidos que non teñen que ver explícitamente cas cooperativas de traballo. E eu sí que vos quería comentar moi brevemente que son as cooperativas de traballo para empezar o debate, porque creo que nesta vontade de visibilización creo que é necesario explicar que somos, porque senón o debate moitas veces é difícil de leválo a cabo sin saber que significan, non? Os nosos modelos empresariais. As cooperativas de traballo son cooperativas onde maioritariamente os traballadores e as traballadoras son os donos da empresa, moi parecido ás sociedades laborais, pero no noso caso todo o capital ten que estar nas mans dos traballadores e das traballadoras. En Galicia somos un número maioritario de cooperativas agora mesmo, non tanto en volumen de negocio, pero sí en número de empresas, en canto a iniciativas empresariais. E o perfil dos últimos anos das cooperativas de traballo, primeiro, estamos en todos os sectores, o sea, é moi difícil identificar que hai un sector exclusivo de cooperativas de traballo. Podemos contar en Galicia cooperativas de traballo pois no eido industrial, no eido dos servizos, no eido do comercio, hostelería, turismo, en prácticamente todos os eidos todos os sectores productivos. Pero nos últimos anos, sí que cando falo dos últimos anos, estou falando xa dos últimos 10, 15 anos, incluso algo máis, o perfil das persoas que emprenden en cooperativismo é un perfil maioritariamente feminino. Somos mulleres as que emprendemos maioritariamente as cooperativas. E mulleres normalmente cunha trayectoria empresarial importante, é dicir, mulleres que normalmente pois xa tiñan unha trayectoria anterior e que deciden, en determinado momento, moitas veces, se analizamos un pouco, ligados a maternidade, ligados a cambios, é dicir, cambios nas vidas das persoas, e que deciden emprender ou montar o seu propio negocio. Isto tamén é curioso, porque sí que facilita o cooperativismo, parece que facilita os principios que temos no cooperativismo, que as vidas podan seguir e que as vidas das persoas sigan estando no centro das decisións, o cual é curioso. É dicir, profesionais
que teñen pois unha ampla trayectoria, que moitas veces son profesionais recoñecidas noutro tipo de empresas, necesitan montar o seu propio negocio para que as súas vidas podan seguir. E eu creo que eso é unha reflexión das que temos que ter en conta. Somos empresas cunha gran resiliencia, igual que este evento, o sea, temos unha capacidade de innovarnos, de cambiar, de adecuarnos ás circunstancias, e eu creo que eso, para min, son as grandes características do cooperativismo do traballo e do cooperativismo agora mesmo. Moitas gracias, Ana. Vamos a seguir falando das dúas cousas. Quería darlle paso agora a Loli Calvo, que vende algo, eu antes falaba na presentación de que a economía social é unha maneira de vincularse á terra e poucas cousas hai máis vinculadas á terra que o sector agrario, non? En representación da Asociación Galega de Cooperativas Agrarias, pero tamén en representación, como me comentabas antes, nese papel que xogas nunha asociación específica que ahora nos contarás, de mulleres en cooperativas agrarias, pois gustaríanos moito coñecer a túa visión. Vale, pois moitas grazas por convidarme a estar aquí, moitas grazas por levar a cabo iniciativas como esta, e, pois, como dicían as compañeras antes, non, que poñen en valor pois, a economía social, pero tamén que poñen en valor o traballo da muller dentro da economía social. Eu, como dices, pois, efectivamente, veño en representación de Agaca. Agaca é unha cooperativa de segundo grado que está formada pois unha asociación de cooperativas agroalimentarias de Galicia, non? Pertenecemos a ela pois a gran maioría, non todas, pero a gran maioría, e por colocarnos un pouquiño en situarnos, estamos falando pois aproximadamente dunhas 200 cooperativas agroalimentarias en activo, pero estamos falando pois de unha capacidade de negocio, de facturación de uns 2.000 millóns de euros o 2019, non? Falamos de preto dunhas 36.000 persoas entre socios e traballadores directos das cooperativas. Creo que é un volume importante e que dese volume importante pois, aproximadamente un 50% somos socias, somos mulleres. Evidentemente, o matiz é un pouco distinto, o que expoñía, por exemplo, Ana, pois nas cooperativas agroalimentarias o papel da muller é máis difícil que sea relevante, somos máis tradicionales, no medio rural pois vai máis asociado a cuestións ao mellor culturais, non? E educativas, pero bueno, o traballo que se está facendo pois é precisamente de potenciar o papel das mulleres dentro das propias cooperativas. Evidentemente, como asociación de persoas que estamos o principal capital, digamos, o principal valor que ten unha cooperativa, entendo eu, de calquer tipo, desde logo nas agroalimentarias sí, é o propio socio, non? É dicir, a propia sociedade é o que lle dá a forza á cooperativa, a capacidade de manterse unidos, de ter obxectivos conxuntos e de ter claro que traballamos con finalidade de mellorar a economía de todos e o benestar de todos. E dentro deso, pois, nos temos un pouco a ventaxa, o decía antes creo que Alba, de que como sociedades que somos democráticas, de cara á muller ten unha certa ventaxa, e sobre todo no medio rural, que é máis complicado, non? Que somos e eleximos os nosos representantes democráticamente. Por tanto, as socias temos a mesma probabilidade ou posibilidade de presentarnos a unhas eleccións e de ser elexidas para representar pois, nos consellos reitores ou asumir cargos de responsabilidade onde se toman decisións, non? Evidentemente, non sempre é doado, moitas veces porque nós mesmas, pois, o mellor non damos o paso adiante ou culturalmente consideramos que non estamos formadas para iso. E aí, pois, asociacións de cooperativas, tanto a GACA ou cooperativas agroalimentarias de España, pois teñen, penso eu, un papel moi relevante, non?
porque fomentan moito o asociacionismo feminino. É dicir, o intentar darlle máis visibilidade ao papel da muller, que evidentemente nunha cooperativa agroalimentaria sabemos que sempre tivo participación física no traballo, pero non a representación e non, digamos, a presencia social, non, ou pública, senón que a muller sempre estuvo máis relegada á casa e o home o que figura. Entón, bueno, pois, nos, por exemplo, a nivel de España, pois, hai unha asociación que se denomina ANCAE, que é de mulleres cooperativistas, e, bueno, hai moitas federacións que pertencen a ela. Aquí en Galicia, pois, levamos a vicepresidencia, e en Agaca se tomou a determinación e a decisión, pois, de facer unha asociación aquí a nivel autonómico, non? Tamén Andalucía ten, pero, bueno, somos as únicas dúas comunidades autónomas que temos, nos aquí a denominamos nosas mulleres, e pois o que tratamos é de chegar realmente, físicamente, á maioría das cooperativas e intentar, pois, a través de cursos, seminarios, a través da formación e da información, animar as mulleres socias a ser máis visibles, non? A participar nas súas cooperativas, pero non só como traballadoras, sino visibilizalas como directivas, como empresarias, e dicer, que coñezan, ademais, outras posibilidades, como pois iniciativas de outro tipo que hai dentro do medio rural que non son especificamente ao mellor relacionadas coa actividade que teñen, pero que son compatibles con esa actividade e dan unhas posibilidades. Depois, un pouco só comentar que o traballo nunha cooperativa, aparte de que ti eres a túa xefa e, por tanto, tomas decisións tamén na túa propia explotación, si permite de cara á muller unha certa flexibilidade horaria. É dicir, non quere dicir con isto que traballamos menos, pero cando tes un traballo con un horario moi rígido, poñamos, por exemplo, pois, dependente nun comercio ou tal, tes que cumplir aquele horario, é máis difícil, digamos, conciliar, é máis difícil compatibilizar ao mellor co cuidado, con outras actividades, non? Mentres que o traballo no sector agroalimentario, aínda que sea un traballo duro moitas veces, pero tamén ten momentos puntuais de máis descanso e ten máis flexibilidade, permite que te adaptes máis ás necesidades que tes e poidas cubrir un pouco eso, non? Non sei se hasta aí moitas gracias, deixamos algo para despois. Moitas gracias. A verdade é que a labor que, e iso temos que agradecerlle tamén a todas as actividades da Rede Eusumo e o esforzo que se está facendo en da propia rede porque sexan as mulleres as que cheguen aos postos de dirección e teñan a formación e teñan a valentía e teñan o empuxe detrás necesario para facelo, algo que é unha labor que leva facendo aquí en Compostela tamén moitos anos Woman Emprende, pois eu creo que é clave para que esas transicións se producen e que esas mulleres podan ser tamén ter esa capacidade para liderar eses proxectos, non? Quedanos por último, como nesta primeira ronda de intervencións, Rosa Gutiérrez, que ven dos Centros Especiais de Emprego de Galicia e que nos expande un pouco máis este concepto da igualdade, non? Porque estamos quizáis moi acostumbradas a falar de igualdade en cuestións de xénero, non? Pero hai outras fronteiras que hai que derribar e unha desas que hai que derribar é a do capacitismo, e os Centros Especiais de Emprego creo que fan un traballo extraordinario amosando as capacidades de todo tipo de persoas, non? Con diversidade funcional. Pois sí, bueno, pois nada, bo día e, bueno, reitero como as miñas compañeras o agradecemento á organización deste evento. Bueno, sei que teño que mirar a cámara, pero estou convencida de que non vou a mirar. Porque, bueno, eu son unha convencida de que debemos reivindicar, bueno, eu penso que vai un pouco parello a situación das mulleres e a situación da economía social cando a historia de invisibilidade, non? E que ora pois, temos avanzado moito e creo que calquera evento que nos invitan a reivindicar un modelo no que o fin principal non é a maximización do beneficio
ou que, bueno, moito antes de que se falara de Axenda 2030 ou de Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable, como vemos aquí, pois xa se poñía a persoa no centro, xa se poñía o planeta no centro, o sea, a Terra, como decíamos aquí, e xa falábamos de que non se podía deixar a ninguén atrás, non? E a pesar de todo isto, de que xa tiñamos uns valores o suficientemente sólidos para que se nos recoñecese o traballo, pois durante moitísimos anos a economía social pois foi invisible, ni sequera tiñamos conciencia de clase, no? De facer un traballo diferente. E creo que está chegando o noso momento de que nos vexan como referentes do traballo feito, non? E por eso pues, agradezo sempre que se organicen este tipo de eventos e máis pues, nestas circunstancias tan complicadas, ¿no? Bueno, pues, como decíades, eu represento a CEGASAL, que é a Asociación Galega de Centros Especiais de Emprego de Iniciativa Social sen ánimo de lucro. Bueno, somos unha das familias da economía social, moitísimo máis modesta, seguramente, que das miñas compañeiras, pero, bueno, hoxe somos 32 centros especiais de emprego e iniciativa social os que formamos parte, máis de 1.500 persoas, 1.500 persoas empregadas. Bueno, eu sempre que falo de nós, bueno, espero non estenderme moito, non? Sempre me fago a reflexión e, bueno, Ana creo que coincidiu algunha vez que sempre poño pois unha foto de Frida Kahlo, de xente que ao mellor o que os une pois é que son xenios ou personas sobresaíntes, e cando ves a foto, no? Pois sempre crees que son referentes, xenios, e seguramente a reflexión está en que esa xente ten en común ademais que ten unha discapacidade, no? E que a reflexión un pouco é que non simplifiquemos as persoas, que non vexamos nelas o que non poden facer e vexamos cales son as súas capacidades, porque xente moi limitada, con moitas limitacións, fai sempre grandes cousas. Pensando tamén que no mundo hai 1.000 millóns de persoas con discapacidades, supón un 15% da poboación mundial, e que seguramente todos nos ao longo da nosa vida, pois en algún momento, pois por enfermidades crónicas ou por distintas circunstancias, podamos pasar por momentos de discapacidade temporal ou permanente, non? E non por eso a nosa participación na sociedade se ten que ver limitada. O sea, a igualdade de oportunidades e de trato, a non discriminación das persoas por as súas características, pois é un dereito, non? E non por eso, non por esas circunstancias podes ter unha vida en desigualdade, non? E por eso nacen, digo todo isto porque isto é o sentido dos centros especiais de emprego de iniciativa social, o sea, o que pretende un centro especial de emprego é buscar esta participación social das persoas con discapacidade. Bueno, a mellor maneira de facelo é que poidan, bueno, ter un emprego para desenvolverse dunha maneira normalizada na sociedade. Bueno, non sei, sempre falo con normalidade de centros especiais de emprego, ao final un centro especial de emprego, como decía, eu tamén creo sempre marcar, como me pasa a Ana, no? Pois un centro especial de emprego non deixa de ser unha empresa, no? Na que convive a viabilidade económica, a participación normalizada no mercado, co compromiso ca inclusión e ca participación das persoas con discapacidade na sociedade. Bueno, é unha empresa na que polo menos o 70% de persoas ten unha discapacidade superior ao 33%. Isto en xeral, e nos sempre resaltamos que non todos os tipos de centros especiales de emprego son iguais, e que os que non somos que agora lle chamamos de iniciativa social, antes sen ánimo de lucro, e que ten unha definición así un pouco complexa, pero que no fondo é que todos os beneficios que se obteñen se revirten na propia actividade dos centros, no incremento da contratación de persoas con discapacidade e un pouco na mellora continua da
da competitividade do propio centro. A diferencia de un centro especial de emprego que poda xerar pois, unha empresa ordinaria ou que sea, que bueno, que o mellor que con unha labor loable igualmente, pero que o mellor o fin non é tanto a persoa, sino pois, ao final un pouco a maximización do beneficio estándar. Non? E, bueno, comentar tamén que o mellor os centros especiais de emprego pois non parecen o modelo máis inclusivo, non? O sea, se cadra, podo estar de acordo que bueno, o mellor ou o máis inclusivo sería a participación normal na empresa ordinaria, pero tamén hai que contextualizar que cando nacen os centros especiais de emprego hai casi 40 anos, pois a situación das persoas con discapacidade era bastante equiparable á exclusión, non? Bueno, e sobre todo, pois en Galicia, se eras do ámbito rural e se encima o mellor eras muller, pois xa tiñas todo perdido para estar fora o mellor dunha realidade ou unhas posibilidades que non se podían dar. Entonces, bueno, pois os centros especiales de emprego nacen nese contexto, a vez pois tamén se vai avanzando nesa incorporación ao mercado laboral ordinario, pero, bueno, ainda a nosa presencia eu penso que ten bastante sentido a día de hoxe polos empregos xerados e porque, bueno, pois hai distintas circunstancias que fan que pois moitas persoas ainda non podan acceder á empresa ordinaria de forma normalizada. E con todo isto, ademais de que compartir moitas cousas que se dixeron agora da participación da muller pois, nas empresas de economía social, eu quero reivindicar como tamén a miña experiencia persoal neste asunto. Non? Eu levo pois, na economía social bueno, alrededor de 10 anos, un pouco máis, non? E quero reivindicar a elección persoal, non? Eu traballei en empresa ordinaria, son enxeñeira de formación e caín aquí e creo que é importante tamén a visibilidade da economía social na universidade porque para min era grande descoñecida, o sea, era grande descoñecida, eu a miña pois eso, o sea, era enxeñeira mecánica, pois o meu camiño estaba máis vinculado á automoción ou a empresas de outro tipo, pois un día caín aquí e encontrei un pouco o meu camiño, o sea, que agora falase moito de propósito e de motivacións, e máis alá de que estou de acordo con moitas outras cousas, pois é unha elección, sen máis, o sea, ti podes elegir traballar aquí ou traballar noutra parte, non? E penso que eso tamén hai que facelo visible porque é unha forma de facer diferente na que ti podes encaixar mellor, sin máis, sin ter máis elementos engadidos, que axuda tamén, pero simplemente por elección, non por necesidade, non? E, bueno, e con isto acabo esta primeira reflexión. Moitas gracias, Rosa. Tomo a palabra co tema da elección e a necesidade e o de encaixar, porque se hai algo que nos trouxo a crise do COVID foi ter que enfrontar nunha situación de urxencia e extrema necesidade debates que, dende o meu punto de vista, a economía social os tiña resoltos no seu propio ADN, non? Cando falamos de conciliación, cando falamos de coidados, cando falamos das necesidades das persoas, de atender, de non renunciar, é dicir, cantos chamados temos visto de asociacións profesionais nestes últimos meses, casi todas encabezadas por mulleres, dicindo nas actuais circunstancias a elección de moitas mulleres vai a ser ou renunciar á súa vida profesional ou afrontar a inseguridade dos seus maiores e dos seus cativos, non? Antes que escoller entre a saúde dos teus e a tua vida profesional, que escolles, e no caso das mulleres, sobre todo, porque son elas as que teñen que facer esas escollas, non? Penso que na economía social isto era un pouco máis fácil. Estades de acordo, estades en desacordo? Como vedes este tema de este debate dos coidados, das renuncias e a economía social? En moitas eu falo das sociedades laborais e podo falar polo coñecemento que tengo de algunhas cooperativas. Falamos de tamaño, a ver, é que non queda outra. Se estás nunha empresa de calquera dos nosos perfis con 20 persoas máis,
E hai que conciliar, pois hai que conciliar. E que non hai unha persoa, como non hai ninguén arriba que diga, non, aquí non, pois nós estamos abaixo e temos que decidir. E que se ti tes, pois como cando hai unha baixa por unha enfermidade ou unha... Claro, o sea, cando estás falando de empresas de 4.000, pois xa é outro coutro. Nas empresas da economía social de andar neste país, por exemplo, eu entendo que é así, o sea, é que non nos queda outra que conciliar, que facer teletraballo plim plan, a ver, e que se non faz ninguén o vai facer por ti. O que sexa, o recoller, como me ten pasado a mí, pois ir a recoller os nenos da miña compañía, a nena, porque, pois, ala, non, eu aquí o que, o sea, en todo o que ten que ver con coidados, me gustaría facer dúas reflexións, vale? Unha reflexión xeral, que non ten que ver tanto que economía social, senón que a sociedade en sí mesma, que foi, eu son optimista por natureza, entón, suelo verlle a todo unha parte boa. Para min o COVID trouxo cousas boas, e unha das cousas boas que trouxo foi poñer o debate dos coidados encima da mesa de todo o mundo. O sea, non hai ningunha mesa de ningún despacho, nin político, nin empresarial, onde non estean os coidados encima da mesa. E para min eso xa é un éxito, porque levamos anos intentando facelo desde outros ámbitos e non fomos quen, tamén o teño que decir. Entón, ese debate está aí encima da mesa. E eu creo que o debate dentro das empresas de economía social, digamos que está dado, porque xa te tiñamos, porque a corresponsabilidade non se queda no ámbito privado, sino que a corresponsabilidade pública é da empresa. É dicir, é a empresa corresponsable tamén cos coidados das persoas que están na propia empresa. E esa corresponsabilidade que falamos sempre que ten que existir, máis que, o sea, si é certo que a conciliación, pero a conciliación ten que ser corresponsable de homes e mulleres, pero tamén das unidades familiares e neste caso das propias empresas. Entón, somos as empresas as que somos corresponsables dos coidados de pequenos ou de maiores das persoas que formamos a empresa. E eu creo que para min eso é fundamental. E iso tamén o debería asumir a sociedade. Non pode ser que cando falemos de corresponsabilidade, a corresponsabilidade se quede no ámbito privado. O sea, temos que ser conscientes de que si queremos unhas pensións para o futuro, si queremos que os nosos maiores teñan unha, porque nós vamos a chegar a ser maiores tamén algún día, ou esperemos, si queremos ter unha vellez diferente a que se está plantexando ou a que está poñendo en cuestión agora, si queremos que non ter que renunciar, a sociedade en xeral ter que ser corresponsable. E iso eu creo que nas empresas de economía social ese debate xa estaba encima da mesa, porque era o que facíamos e é o que estamos facendo. Entonces, esa capacidade de adaptación ás circunstancias, de tampouco non primar o individualismo, senón de primar o colectivo, axuda moito a que o debate da corresponsabilidade social sexa máis fácil de leválo a cabo. E cando falamos de corresponsabilidade e de coidados, falamos de coidados das persoas, de coidados do medio, de coidados da sociedade en xeral. E iso tamén axuda, decía Rosa antes, a consecución da Xenda 2030 e a outras moitas cuestións que o único que plantexan é poñer as persoas no centro das decisións. Eu creo que hai tamén outra cuestión que axuda, que o feito do arraigo no territorio. As cooperativas, as empresas de economía social, pois digamos que están onde están os seus socios. Os socios non se trasladan a un sitio porque hai unha oferta de emprego, sino que crean o seu propio emprego ali onde viven. E iso, desde logo, a parte de facilitar, de facer máis amable, de facer máis feliz a vida, me parece a min, tamén facilita o tema dos cuidados, axuda a non deshumanizar e a digamos, a facer grandes servicios de atención aos nenos, aos maiores, ás persoas enfermas, sino que a propia comunidade facilita pois é un pouco a corresponsabilidade tamén, no? O ámbito privado, a empresa e o ámbito social, digamos, no que se desenvolve. Claro, porque preserva, digamos, as redes informais das que todos dependemos para poder facer a nosa vida. Como parte desa rede, o sea, se introduce o que eu ás veces teño que recoller os nenos dos meus compañeiros e eu aos mellor teño que cubrir a un compañeiro que ese día ten a nena enferma, ou eso é así, o sea, todo o mundo temos coidados ao noso alrededor, e o que non podemos pretender é que
pois que os coidados rematen masificados ou, Sí. e eu aí sí que creo que dá igual que a empresa sexa de 20 ou que sexa de 2000, porque, bueno, ou de 200, porque se articulan outras fórmulas de coidados diferentes, dá igual o tamaño da empresa. É dicir, é certo que as redes informais son máis necesarias nas empresas máis pequenas, porque é o noso día a día, pero nas estruturas máis grandes, pois sí que se buscan ou sí que se generan outro tipo de alternativas, ou polo menos se lle dá a posibilidade ás persoas que forman parte dela. O que pasa é que eu creo que as alternativas se contemplan se están na cabeza de quen dirixe esa empresa e nese sentido concordo totalmente contigo que o que o problema pasase a primeira liña foi unha cousa fantástica, porque de repente todo o mundo tiña encima da mesa e todo o mundo estaba buscando solucións. Creo que o Banco de Boas Prácticas da Economía Social nese sentido é moi rico e de feito se nota cando antes falabas de facer negocios con señoros ou non facer negocios con señoros, non? É dicir, eu teño unha amiga, moi amiga, que traballa no sector financiero e me dice, bueno, coñecín os fillos de todos os meus compañeiros de traballo, non? E a segunda reflexión que me facía era, xa coñecía os fillos de todas as miñas compañeiras de traballo. Pero de repente te das conta de que os teus compañeiros con o tamén teñen fillos, non? Entonces, por primeira vez os viron, porque estamos moito máis acostumbradas a cubrirnos entre nós, a apoiarnos entre nós. Eu acórdome perfectamente cando me quedei embarazada, por exemplo, como un montón de compañeiras de outros ámbitos do Concello que eu non coñecía, porque o Concello ten oficinas deslocalizadas, entonces non todos nos podemos ver todos os días, me chamaban para explicarme como podía facer, para ofrecerme recursos, para falarme de guarderías, non? E de repente esa rede de solidaridade, non, que te arroupa nese momento, porque saben que vas precisar cousas que nese momento ti ni siquiera eres consciente, non? Entonces, agora hai moita máis xente consciente do que se precisa nos coidados. Iso, eu concordo que sí que foi unha boa noticia. Non sei se por aquí queredes comentar algo máis en respecto a iso. Quería despois afondar un poquinho na visión que daba Alba, máis no rural, que sí, que iso é sí. Eu creo, Ana dicía que nos trouxe ventaxe o COVID, según en que sectores e según, porque efectivamente o mellor esa conciliación de ter os nenos na casa e ter que estar teletraballando foi unha duplicación aínda de máis actividade para as nais, sí. Xenéricamente, non? E, bueno, creo que non debe ser así, creo que debemos, e aí quería entrar noutro aspecto que me parece sempre fundamental en calquer cousa que queiremos cambiar na sociedade, que é a educación. Creo que o empezar desde abaixo a educar en igualdade, en corresponsabilidade é fundamental para chegar a cambios sociais, non? Alba facía a reflexión de a ubicación, quizáis o mellor máis no que a mí me atañe como represento hoxe aquí, que é o sector agroalimentario. Efectivamente, as cooperativas agroalimentarias estamos asentadas no territorio. Un pobo que teña unha cooperativa que funcione ben é un pobo que non vai a sufrir despoboación, non vai a quedar esa aldea abandonada, porque toda a economía da comarca está centrada aí, está vertebrada por a cooperativa. Non ten só o beneficio directo dos socios e das socias e dos traballadores directos, ten tamén toda a sociedade, porque onde estamos un socio consumimos, gastamos e creamos unhas sinerxias que fan que o nivel de vida en todos tal. E para iso, e enlazando co tema da educación e da formación, eu, desde logo, a nivel personal, detecto que hoxe en día na xuventude falar do mundo de cooperativas ou do mundo rural é totalmente alleo, é dicir, a ningún te lle preguntas unha aula a un grupo de adolescentes ti que vas a facer no futuro, e desde camareros, mecánicos, profesionais cualificados de cualquier tipo, ninguén noma nin a gandería nin a agricultura. E cando lle faz a reflexión te miran como se foras unha persoa que acaba de baixar de Marte, polo menos, non? Entón, esa labor desde a GACA, por exemplo, desde as cooperativas, e eu creo que de todo tipo de cooperativas, bueno, nos estamos interesados tamén en facela, non? E facemos a transmisión do coñecemento. Por que? Porque é moi importante esa conciliación e todo isto que estamos falando. Cando ti
tes o teu posto de traballo moi preto de onde vives. Cando ti tes os recursos e os medios moi propio, sin desplazarte, eso ten moitas ventaxas, porque hai traballos de todo tipo, pero ás veces botas, paganche moi ben, pero botas o tempo no camiño, tes uns horarios desquiciantes e non tes ao mellor unha calidade de vida como debes. Coa pandemia, o que estamos notando todos é que é máis agradable estar no medio rural, é máis agradable ter unha casa, é máis agradable e estar en contacto coa natureza. E moitas veces ese recurso o temos, pero o estamos deixando de lado. Non lle sabemos transmitir á nosa xuventude que aí hai unha posibilidade de vida, hai unha posibilidade de actividade laboral e que aprendan un pouquiño a coñecer eso. Evidentemente, hai que dotalo de certos medios, non? Pois, sí que notei que, estando no medio rural, a conectividade, pois, me deixaba colgada cada 2x3. Entón, é un atranco, non? Penso que se está traballando nesa vía e que todo isto ten que mellorar certas cousas, non? Pero que, bueno, que si queremos tamén ter ese futuro e iso tal, de algún xeito, a nosa xuventude lle temos que dar a posibilidade de que coñeza ese medio e de que vexa. Por que? Pois porque, en certa medida, o mellor equivocada, é o meu punto de vista, creo que a xuventud vai nun camiño en que, en moitas ocasións, vai ter que ser o seu propio empregador, é dicir, vai a ter que buscar o seu propio posto de traballo e crealo, non? E hai moitas posibilidades dentro do mundo rural e hai moitas posibilidades dentro do mundo agroalimentario. Pois desta crise que nace como sanitaria, pero xa vemos como nos vai afectando ao económico e ao social. Si pensades que a economía social ten máis fácil ou pode afrontar con maior facilidade e salir reforzada como modelo de crecemento económico. Bueno, Unha pregunta. eu diría que sí. E digo que sí por tres cuestións. Primeiro, a economía social lévase demostrando non só na crise do ano 2008, sino nas distintas crisis, como unha economía refuxio, vale? Ou das denominadas economías refuxio. É certo que nós, nin siquiera no momento máis expansivo da economía, temos eses grandes picos, eses grandísimos picos. Din que somos acíclicos, é dicir, que sempre mantemos máis ou menos unhas liñas de crecemento parecidas, vale? E eu creo que tamén é porque precisamente intentamos facer unha economía un pouco máis prudente en algunhas cuestións. Intentamos que esos investimentos que se existen, a min agradezo a Rosa que falara de que somos empresas rentables, que somos empresas viables e de falar de modelo de negocio, porque moitas veces falamos das persoas, pero somos empresas que funcionamos e que somos rendibles. Tiro justo, pero todos cobramos ao final de mes, que eso tamén é importante, non? Entón, pero sí é certo que os nosos salarios non están desproporcionados, sí é certo que as marxes dos salarios entre as persoas de directivas e as persoas operarias son moi reducidas, non son como as das grandes multinacionais. Entonces, eso tamén axuda a que sexamos acíclicos, non? Como di a academia. E despois, hai dúas cuestións que nos axudan a poder ser tamén acíclicos, e eu creo que esas son as principais agora mesmo. Por un lado, temos unha gran resiliencia, temos unha gran capacidade de adaptación aos momentos complicados. Primeiro, porque toda a empresa forma parte, todos os traballadores e traballadoras destas empresas formamos parte das decisións e formamos parte das respostas que damos á crise. Iso é importante. Na última crise, por exemplo, se optaba por reducción de salarios antes de por despedimentos ou por baixa de socios, e iso é moi importante. Volvemos a falar de corresponsabilidade, ao final, non? Cas persoas. E despois, porque tamén somos unha oportunidade para aquelas empresas que están pasando un mal momento e que esas empresas se reconvirten en economía social, o que nós chamamos empresas recuperadas. É certo, e o temos comentado moitas veces con Alba e con outras administracións, que necesitamos facilitar a burocracia e facilitar ese tránsito de empresa ordinaria, digámoslo así, a empresa de economía social. Estamos traballando, creo que tanto as entidades de economía social como a administración vamos da man nese aspecto e estamos facendo eses camiños para que sexan moito máis fáciles. Pero que os traballadores e que as traballadoras recuperen a súa propia empresa e se empoderen e se sexan donos da súa propia empresa, fai que esas empresas se manteñan e fai que esas persoas
non entren moitas veces no que serían os ciclos de desemprego, subsidio e demais, co cual tamén é bo para a propia economía, para a propia sociedade, que esas persoas xeren o seu propio posto de traballo, como ben decía Loli agora, non? Na outra crisis tuvemos un número importante de empresas recuperadas, non estamos falando de miles, pero estamos falando de que hai un número de empresas que se salvaron con todos os atrancos a nivel burocrático, pero que ainda así se salvaron e conseguiron pois montar e sobrevivir en sectores incluso complicados. O día do cooperativismo estábamos en Cociñas Vanguarda, que estamos falando dun sector que dependía basicamente da construción, e se salvaron. Hai outra cooperativa tamén na zona da Coruña que se dedica a facer analíticas en cuestións tamén de obras, de obra pública sobre todo, e tamén se salvou. Quero dicir, estamos falando que, sendo en sectores complicados, as empresas siguen mantendo. En Compostela están os de reformas, a cooperativa de reformas, teño na punta da lingua agora mesmo, pero que temos os seus toldos colgados por a Seconia, xusto, Nova Seconia, que é certo que non é unha empresa recuperada como tal, pero todos os traballadores proveñen do sector da construción en un momento onde a construción estoupou a burbulla e desaparecía, non? Entonces, sí que somos un refuxio nese aspecto, e eu creo que vamos a seguir sendo agora. Temos un reto superimportante, ou dous retos superimportantes, que son a hostelería e o turismo, que eu creo que son sectores que están sufrindo moito, e a cultura tamén, pero sobre todo a hostelería e turismo, que van a ser sectores que van a necesitar o apoio, van a necesitar moitos apoios, e creo que dentro da economía social tamén poden atopar esa forma de reinventarse, digámoslo así, ou máis que reinventarse, de intentar sobrevivir dentro desta pandemia. Non sei, eu, a ver, quero ser optimista, eu tamén pásame como Ana, son bastante optimista por natureza e penso que sí, que toda parte desto de valores da economía social sempre sí que nos vai axudar a esa recuperación, pero bueno, tamén hai que ter en conta que esta crise non é exactamente igual que a outra, non? O sea, aquí aceleraronse moitos procesos que ten que ver ca digitalización e temas que o mellor, ou polo menos no noso caso, temos aínda algunhas asignaturas pendientes. Entonces, penso que saliremos, como saímos sempre, porque ao final o creer no que faz e defender o que necesitas máis alá de que teñamos que ser rendibles porque sí, pero non xerar unha masa de cartos aí ingente, sino casi sobrevivir, pero neste momento temos moito traballo por facer e retos importantes en canto a innovación, digitalización e cousas para non quedarnos atrás en actividades que, no noso caso, entendíanse que vaianos as actividades que facían os centros especiais de emprego eran residuais, ou moitas veces algúns centros de Cegasal renegaban da súa natureza porque o mellor o que tiñan frente iba a pensar que ese traballo valía menos ou que non era da mesma calidade que unha empresa similar. O meu medo é volver a dar pasos atrás, non temos que ir dando pasos adiante e seguir avanzando en esa innovación, ese proceso de profesionalización que hai tempo que xa iniciamos, pero bueno, optimista igualmente. Rápido, porque vexo que temos que rematar. Eu penso que o que máis precisábamos era que a sociedade nos vise como nos vemos nós. Este é un reto tamén que quero lanzar tanto a administración como a Ana, porque está no foro de economía social. É unha proposta, un pensamento persoal, non tanto tal. Claro, que a sociedade non ve o que nos vemos, non? Que nos adaptamos, o sea, a ver, que me vas falar a min, que son muller de economía social, do que é emprendemento e innovación. Nos repensamos as nosas empresas todos os días, que non nos queda outra, non? Entón, o que necesitamos é que a sociedade vexa o que nos vemos, non? E que cando alguén va a montar un negocio, un pobo, pense en unha comunidade de bens, nunha cooperativa, nunha sociedade, que nos vexan como nos vemos, non? Conciliación, o sea, temos moitas
desafíos, pero, bueno, Sí, vamos, sí, non nos pero queda, pa diante, sí. non temos outra opción. Exacto. Por nós, por nosos povos, non temos outra opción. Entón, sairemos adiante, non? Pero a sociedade non acaba de ver eso, non? Educación, digamos, académica desde os primeiros momentos hasta a universidade, eso hai que reforzarlo moitísimo, e tamén visibilización dunha forma máis directa cara á sociedade, ao consumidor, ao traballador. Así máis alegre, o sea, que non somos xente moi divertida, non somos tristes como os capitalistas. No, pero na universidade, por exemplo, comentaba Alba agora, na universidade sigue sin existir ningunha formación específica no eido de economía social. En Galicia, en ningunha das 3 universidades, nin siquera unha asignatura en algunha, xa non estamos falando empresariales, económicas, non quero irme a outras materias, pero aí o ano pasado facíamoslle, o curso pasado facíamoslle ao alumnado unha pregunta en cuarto de ADE, quen coñecía a economía social, e, bueno, os resultados non pasaban do 30%, 30, 40%, en algunhas fórmulas... Pero nos, por exemplo, que hai uns anos fomos a captar talento á universidade, o sea, non era necesario que tiveras discapacidade, porque era un programa de becas que tivemos, e a xente non quería vir. Debía pensar que estamos ali facendo pulseras, unha cousa sin ningún valor para o seu desenvolvemento profesional, o sea, increíble, o sea, a mí parece moi increíble. Cando, bueno, a xente que sí que veu, o sea, creo que foi unha experiencia moi satisfactoria, incluso despois quedou e etc. Pero é curioso. E os modelos de negocio, as empresas que, digamos, que levan o selo, ¿no? de Centro Especial de Emprego, de cooperativa, que son punteiras, innovadoras, rentables, bueno, pues hai que axudar a que se vexa. O que pasa que o que non se coñece non se valora. Exacto, por eso. Pois non haber visibilidade, non? E era un pouco o que dicía ao principio na exposición. Eu creo que o valor para situacións como esta que temos as cooperativas en xeral, o traballo social en xeral, é que non priorizamos os nosos soldos, non priorizas o que dixemos desde un principio as persoas. Se hai que reducir os soldos, se reduce. Se os últimos que temos que cobrar somos os socios, somos os últimos que temos que cobrar, pero que funciona a empresa, e esa capacidade de sacrificio, esa entrega, eso que eres ti mesmo, porque a túa empresa é moi difícil que o topes pois noutro tipo de sociedade económica, non? Ou nunha multinacional. Entón, ti vives a empresa como algo teu e iso permíteche sacrificarte tamén e salir para diante. Dicir, a empresa ten que prevalecer, aínda que económicamente os socios pois nos mantiñamos pasando un pouco máis difícil. É unha cuestión tamén de responsabilidade, é dicir, somos nós mesmas as que resolvemos os nosos problemas. E que cando hai cartos e tal, non te dedicas a repartir beneficios, reinvirtes na túa explotación particular ou na cooperativa. E iso creo que é unha mentalidade a nivel empresarial que non se comparte en todos os ámbitos. Pois en algún sitios chámanos conservadoras por facer eso, en algúns ámbitos económicos din que somos un pouco conservadoras por facer ese tipo de cuestión, por pretender conservar o traballo e a empresa, non? Pero seus antigos falaban dun estado que é a aurea mediocritas, que o que está no medio, vale, non está estupendo, pero tampouco está fatal. Sí. Marchamos entón hoxe con deberes que esperamos poder seguir compartindo coa Universidade con Gumán Emprende e tamén coa Rede Usumo de Alba. Creo que nos toca ir entonces aos centros educativos, Alba, a contar isto que estamos contando aquí, para apelar a que o modelo empresarial se coñeza e sobre todo que tamén se coñeza as mulleres que o lideran. E como hoxe estamos nunha cooperativa, hoxe nos acolle unha cooperativa, a cooperativa da Praza de Abastos, na que tantas mulleres hai, na que tantas mulleres traballan todos os días, pois antes de pasar a parte de entrevistas, vamos a ver un vídeo da cooperativa. Moitísimas grazas a todas por achegarvos ata aquí, por facer posible tamén, pois nestas circunstancias extraordinarias que puidéramos ter este debate. Moitas gracias.
Nestes tempos de incerteza e cambios, as entidades de economía social estades facendo un gran esforzo para manter o emprego, seguir ofrecendo o mellor servizo, seguir colaborando coa vosa comunidade e co resto das empresas, seguir comprometidos con cuidar a contorna. Para iso, moitas de vos puxestes en marcha novos produtos ou servizos, instalastes novos canais de venda, fixestes cambios organizativos, implantastes novas formas de relacionarvos cos vosos clientes e provedores, comezastes a utilizar as redes sociais de forma asidua e dedicándolle máis tempo. Na rede Eusumo sentímonos orgullosos do voso inmenso traballo e esforzo para adaptarvos a esta nova realidade. Por iso, queremos axudarvos a dar a coñecer todas estas medidas. Animámosvos a que nos escribades a somosatuavoz.cei@xunta.gal. Facede que o voso proxecto de economía social resoe. Somos a túa voz.
O meu nome é Raquel Sedes do Pico e son a responsable de Recursos Humanos, Calidade, Medio Ambiente e Responsabilidade Social e Empresarial dunha sociedade laboral. As sociedades laborais son un tipo de empresas que forman parte da economía social. A súa principal característica é que o capital social pertence de xeito mayoritario ás persoas socias traballadoras. Xa un 40,8% das promotoras de sociedades laborais en Galicia no ano 2018 foron mulleres. Son Sonia González Somoza, directora de Persoas e Responsabilidade Social nunha cooperativa. As cooperativas son asociacións de persoas que se unen de xeito voluntario para a realización de actividades económicas e sociais por un interese común, mediante unha empresa de propiedade conxunta e xestión democrática. Nas cooperativas agrarias galegas, as mulleres representamos preto do 47% de persoas socias, o 30% das herencias, mais tan só un 2% das presidencias dos consellos reitores. Chámome María Caldeiro López. Ocupo o posto de xerente nunha fundación. As fundacións son organizacións sen fin de lucro que, por vontade das persoas fundadoras, teñen comprometido o seu patrimonio a realizacións de accións de interese xeral de maneira duradeira. No mar, as mulleres son as artesás das costas, 87% das redeiras, o 64% das mariscadoras a pé e a totalidade das empacadoras son mulleres. O seu traballo favorece a conservación da biodiversidade e mellora a vida nas comunidades pesqueiras. Hola, bo día, Rebeca, que tal? Hola. Bueno, estamos aquí na Praza de Abastos, hoxe un sábado pola mañá con un pouco de chuvia e estamos nunha das naves da Praza de Abastos. Temos a sorte de andar de feira en certas circunstancias, non? Como indica aquí os produtos que temos. Bueno, Rebeca, encantada de vir hasta o teu posto. Bueno, preséntanos que é a Beluria, porque eu xa che vexo a máscara e vexo a planta, a Beluria. Sí, que facedes en a Beluria? Bueno, para nós primeiramente agradecer que poder participar neste evento, nesta feira emprendedora, nun marco tan incomparable como é a Praza de Abastos de Santiago de Compostela. Bueno, contarche que a Beluria somos unha cooperativa formada por 4 persoas que decidimos, que traballamos autónoma, cada un no noso propio eido, decidimos que queríamos xuntarnos, crear sinerxias e sacar adiante un proxecto emprendedor de futuro que ademais fose unha forma de facer o que nós entendemos que ten que ser o traballo, que ten que ser digno, igualitario, paritario e tamén que darnos a oportunidade de expresarnos e de chegar ás nosas metas. Despois desta introducción, dicirvos que a Beluria somos unha consultora especializada no acompañamento, consolidación de empresas especialmente relacionadas coa economía social e tamén temos unha parte de acompañamento en comunicación, o sea, todo o que ten que ver co ámbito da comunicación empresarial, a comunicación en redes sociais, a comunicación interna ou externa de entidades, asociacións ou calquera tipo de negocio, tamén nos dedicamos a iso. Claro, entonces toda aquela persoa que queira montar unha empresa ou que este noutro formato de empresa ou que este na economía social pode acudir a vos porque lle dades como un paquete completo no eido da economía social, unha consultora que acompaña no proceso de emprendedor. Vades máis dirixidos a quen empeza ou a empresas que están consolidadas ou, como falaba na mesa anterior, outras formas xurídicas que o mellor dicen, bueno, acabo de escoitar o que aquí tamén se dixo e eu véxome máis reflexada na economía social. Así é, nós, a ver, aínda que estamos especializados en economía social por os nosos perfis laborais e toda a nosa trayectoria
previa tamén nos abrimos a outros modelos empresariais ou outro tipo de negocios que queran non só achegarse a economía social ou entrar e descubrir o que é, senón tamén dentro das súas respectivos eidos pois consolidarse ou avanzar, ou necesitan apoio en comunicación, ou necesitan ao mellor un estudo de determinados aspectos sobre a súa empresa, o seu contexto, igualdade ou o que seña. Nós tamén facemos informes, facemos estudos, somos multidisciplinares, pero a nosa base é a economía social e queremos que é un modelo que debe ser exportado, difundido, que debe ser máis falado, máis presente. En Galicia a economía social é forte, pero sempre estivo moi desligada. Nunca estuvo cohesionada. Agora que temos non só o Foro Galego da Economía Social e asociacións como poden ser Espazo COP ou a Vaca e tal, que nos representan, que nos dan forza, tamén temos que ser as propias entidades da economía social, as cooperativas, as sociedades laborais, as que temos que dar un paso adiante e dicir, nós traballamos tamén para nós, e para o resto da familia da economía social, e xuntos e acompañados podemos facer moitas cousas. E temos uns valores e temos uns principios que, aparte, a hora de comunicar ou a hora de emprender, son un valor fixo, son un valor que debemos dar valor, non? E que moitas veces non o facemos. Por eso, nós creemos que queremos ser como un nexo para todas as entidades da economía social de Galicia que queran levar adiante proxectos, que se queran consolidar, que queran comunicar ou que simplemente queran facer unha pausa nos seus proxectos, dicir, onde estamos e a onde queremos chegar. Pero vexo que temos así como dous mundos. Por un lado hai como un mundo tecnolóxico, innovador, que parece que vai a unha carreira desbordante. Por outro lado, ahora temos unha crise COVID que parece que nos parou, nos meteu nas casas, vaciamos as calles. A economía social pode ser como unha solución a esta crise. Como vedes vos como consultora oportunidades de negocio, tanto para ese emprendemento tan tecnolóxico, tan que non pensa que sexa economía social, ainda que o mellor se vos escoita e dice, pois teño algo en común, como o feito de quedar separado, encerrarse, esperar crise sanitaria, crise económica. Sí, o que nos quere dicir, porque nós tamén fai uns meses pasounos eso, non? Tivemos que parar, tivemos que reordenar, repensar, isto deu-nos tamén unha perspectiva de, como reformular a forma de relacionarnos dentro da cooperativa e co mundo exterior. Agora todo casi prácticamente se fai a través de reuniones por Zoom ou como se fixo aquí, pois en streaming. Antes sempre nos reuníamos e había ese calor humano, pero a COVID, esta situación, non tanto unha oportunidade de negocio, pero sí hai para quen pode ser unha oportunidade de negocio, pero sí como un momento de impás para repensar como queremos facer as cousas e reformularnos para poder, pois, mellorar, ampliar ou redirixir. Nós, por exemplo, deu-nos a oportunidade en Abeluria de ter tempo para repensar a nosa posición en redes sociais e na internet, lanzar a nosa páxina web, crear novo contido multimedia para a mesma. Para outras empresas pode ser o momento de dicir, pois esta liña de negocio neste momento non é viable, temos que repensar nos podemos acompañar nese proceso, ou necesito un plan de comunicación tanto interno, porque a veces dentro das organizacións é moi necesario poder comunicar os protocolos de COVID, o que imos a facer, o que non se vai facer, e de cara ao exterior, en plan, o que estamos facendo, o que podemos ofrecer, o que podemos facer pola cidadanía, o que podemos facer polo territorio. Eu vin a vosa nova imaxe nas redes sociais e realmente está moi ben, é moi bonita, é moi limpa, unhas fotos magníficas. Pois de empresa moi profesional, porque a veces, cando falamos de economía social, parece que son, como decían na mesa, empresas, pois así como máis hippies. E non, pois esa imaxe de consultora profesional que abre portas, que é unha oportunidade de negocio. Entonces, como están respondendo a posible clientela? Pois, a ver, a través de redes e tal, ben, a que nos coñece xa lle gustou a nova imaxe, o novo traballo e tal. Quero aproveitar a ocasión para darlle
as gracias á empresa que nos diseñou a página web, que é outra cooperativa, que é Tribus. Nos apostamos tamén pola economía social e creemos en facer rede, e tamén apostamos polo local, porque as imaxes foron feitas por un estudo daqui de Santiago de Compostela, a mueblería, e tamén agradecerlles a súa profesionalidade e o feito de que entenderon perfectamente quenes somos e que queremos achegar aos nosos clientes e a aquela xente que poida coñecernos. Bueno, xa que hoxe tes un posto aquí na Praza de Abastos, eres feireanta, bueno, pois xente que sabe moito de vender, moito de traballar. Non sei se nos queres contar un pouco os produtos que trouxeche aquí ao posto, a tua página web. Nós como produto, como que facemos consultoría, bueno, servicio. Non temos, claro, non temos un produto propiamente dito, pero bueno, sí que vos podo mostrar os libros de economía social, que é a nosa gran punta de lanza, non? E a nosa especialidade. É dicir, que tedes un aval científico detrás de toda esta empresa. É unha empresa de base científica, ao fin e ao cabo. Sí, facemos estudos de economía social e agora mesmo estamos traballando nun estudo que xa anunciaremos nos vindeiros meses o resultado, pero estamos moi ilusionados con ele e tamén ten que ver ca economía social en Galicia, e temos dous profesionais na nosa equipa que son a nosa compañera Ana Olveira e Alex Pereira, que son dúas persoas que levan moitísimos anos traballando no cooperativismo en Galicia, que teñen avalado o seu percorrido, que axudaron a acompañar e consolidar moitísimas cooperativas, e que para nós é un placer ver como os seus proxectos nacen, agroman e despois de tempo consolídanse. É precioso acompañar os proxectos emprendedores. E por outra banda, esta parte de comunicación, que ao que damos é axudar esos proxectos a chegar a xente e dicirlle, sei, estamos aquí, isto que podemos facer por vos, e estamos encantados de poder tamén acompañar as empresas, as cooperativas, entidades en todos esos momentos que son especiais para nós e sobre todo, evidentemente, especiais para eles. E despois temos a que sería, bueno, a imaxe de Abeluria, as nosas novas máscaras que fixemos para estes tempos, que hai que protexerse, pero tamén hai que aproveitar a oportunidade que nos dá para publicitarnos, non? E despois teño o portátil e o móvil, que parece que non, pero o portátil e o móvil son fundamentais para nós no noso día a día e no noso traballo. Que nos coñece poderán pensar, pois Rebeca, é que a verdade sempre tengo a cara metida no móvil ou está detrás dun portátil, porque a meirande parte do traballo que facemos vai acompañado de novas tecnoloxías, pero tamén hai unha parte humana que é estar nun stand como este, e nestes momentos, bueno, non se pode, non, pero gustanos a cercanía ca xente, participar en eventos, estar en rede, tecer rede, e coñecer a outras cooperativas, outros proxectos, e, por exemplo, Creativas Galegas, para nós tamén é moi bonito estar aquí e ver que elas organizaron todo este evento, porque coñecemos a grande parte das persoas que a conforman, e foi bonito tamén acompañalas un poquinho nese proceso de expansión. E de feito, se temos este stand tan ben bonito, non? Tamén é porque Creativas Galegas, pois, axudou a montalo. Evidentemente. Claro, e vai a cousa do outono, das follas. Bueno, e a vosa planta, a Abeluria, por que a vosa imaxe? Pois a Abeluria é unha planta moi galega, que ten múltiples nomes, o mellor alguén non sabe o que é a Abeluria, pero se lle digo o estalote ou a deltalera, si que di, na miña zona xogou de pequeno a estoupar. Tamén porque é unha Abeluria, unha persoa inquieta, con moita que non para, un bule-bule, nós somos un pouco así. O sea, non paramos, estamos sempre creando ideas, facendo proxectos, acompañando ou simplemente aproveitando a oportunidade de pasear por Galicia e coller unha Abeluria e estar xogando con ela. Pois nestes momentos, máis que nunca, o 31 de outubro, a sociedade de Santiago necesita xente como a vos, que estoupe Abelurias, que este chea de vida, de alegría. Non sei se nos querías amosar a página web, ou polo menos sinalala. Sí, creo que se vai proxectar
na pantalla. Eso, recordar que foi un traballo de outra cooperativa galega que nos acompañou neste proceso, que quedamos moi contentos co resultado e que aí podedes atopar toda a información de que facemos, quenes somos, os nosos clientes, os nosos servizos e tamén unha zona de noticias de actualidade do que estamos a facer ou do que pensamos ou reflexións ou momentos de dicir, bueno, que vos parece o que a Beluria vos ten que ofrecer? Bueno, pois sentimos moito que non teñamos público físicamente que poda vir ao stand e incluso contratar os vosos servizos, pero como están a través das redes e a través online e se te está retransmitindo, pois agardamos que chegue a moitísima xente e que tamén desde a universidade se replantee a economía social como unha forma idónea para a nosa comunidade universitaria que quere emprender. Sí. Eu creo que, bueno, máis ou menos toda a xente se ve reflexada en vos, nos vosos principios e na vosa forma de traballar. Bueno, pois encantada de visitar o teu stand. Moitas gracias pola visita. De estar aquí hoxe na Praza de Abastos e de compartir e de coñecerte, Rebeca, e a Ana Albeira e todo o traballo que facedes tan interesante. Vale, moitas gracias e aproveito para saludar a toda a xente que nos poida ver en directo, no futuro. Gracias por estar aí e que, bueno, xa nos coñecedes, entrade na nosa web abeluria.com. Moi ben, pois moitas gracias. A ti. Seguimos visitando a feira. Vale, moi ben. Moitas gracias. Chao. Hasta logo. Cegasal activa miles de despertadores cada mañá. Estamos presentes no teu día a día. Desenvolvendo actividades empresariais en varios sectores. Comprometidos coa inserción de persoas con discapacidade. Para facilitar a túa vida dun xeito responsable coa túa contorna e coa sociedade. Nos, Cegasal. Pensamos en verde, plantamos o verde e coidamos do verde cun agarimo especial. En Dixardín deseñamos natureza. Provemos servizos integrais de xardinaría e paisaxismo totalmente personalizados. Somos expertos en diseño, creación e conservación integral de espazos verdes, apostando por tendencias innovadoras como son os xardíns verticais, cubertas vegetais, hortas urbanas, estanques e piscinas naturais. Ademais, facémolo cunha labor social, xa que contribuímos á integración laboral de persoas con discapacidade. Porque ben sabemos todo o que o medio fai por nós e compre que correspondamos como merece. Dixardín, poñémoste verde. Preguntaches algunha vez que podes facer polo teu mundo? En Coregal levamos máis de 24 anos traballando na xestión de residuos en Galicia, seguindo unha filosofía de crecemento sustentable. Traballamos contigo para conseguir a máxima reducción, reutilización, reciclaxe e valorización dos residuos sólidos urbanos e industriais, para reincorporar ao ciclo de consumo o máximo de materias
e minimizar o seu depósito nos vertedoiros. Co obxectivo de que entre todos formemos parte desta economía circular. A confianza que depositan en nós os nosos clientes, tanto públicos como privados, fan que a día de hoxe sexamos un referente no sector con 5 centros de tratamento e máis de 180 postos de traballo, onde case a totalidade do noso persoal son traballadores con discapacidade, pero moi capaces de facer contigo un mundo mellor. Coregal, pensando en futuro. ¿Necesitas un recambio para tu automóvil al mejor precio? En Tramede tenemos la solución. Buenos días. No me funciona el retrovisor izquierdo. Quería saber si tenéis algún repuesto. Sí, lo tengo. Puedes venir en menos de una hora. En Tramede llevamos gestionados más de 14.000 vehículos y realizamos más de 30.000 atenciones anuales personalizadas. Contamos con más de 100.000 recambios a la venta en los que ahorrarás hasta un 90% con respecto al recambio original. Además, también contamos con recambios nuevos con gran descuento. Tramede. Formamos parte del proyecto social de Kogami. Más del 90% de la plantilla está formada por personas con discapacidad. Na Asociación Pro Enfermos Mentales, APEM, somos conscientes da importancia que ten a actividade laboral como unha das grandes ferramentas da inclusión social das persoas con enfermidade mental grave. Neste contexto, xurde Emprego Social, un centro especial de emprego, sen ánimo de lucro, que ten como obxectivo realizar actividades de formación e inserción laboral de persoas con diversidade funcional ou en risco de exclusión social. Na actualidade temos máis de 60 persoas traballando en emprego social que desenvolven labores de limpeza viaria e de locais, conserxería, mantemento e acondicionamento de parques e xardíns e viveiro de plantas. O principal activo de emprego social son os nosos traballadores e traballadoras que co seu esforzo diario e dedicación permítennos ser competitivos e conseguir un nivel óptimo na calidade dos nosos servizos. Emprego Social. Capaces e profesionais. En Hornos La Mastelle todos nuestros productos son elaborados de forma tradicional, con ingredientes naturales de altísima calidad, sin aditivos ni potenciadores de sabor. Nos diferenciamos por la calidad de las materias primas utilizadas y la composición de los productos, donde la masa y su ingrediente principal son los protagonistas. En Hornos La Mastelle estamos especializados en la fabricación de empanada tradicional gallega, tarta de Santiago y bizcochos. Actualmente tenemos dos líneas de producción, una artesanal y otra automática. En ambas utilizamos materias primas de primera calidad en cuidados procesos que permiten obtener numerosas unidades de un producto totalmente artesano. En el área automatizada podemos adaptarnos para obtener varios tipos de empanadas de diferentes formas, pesos, tamaños y composiciones. Además, contamos con infraestructuras productivas que nos permiten absorber importantes incrementos de demanda.
Para que el producto llegue al cliente en óptimas condiciones, disponemos de 2 túneles de congelación a menos 36 grados y tenemos una capacidad de congelación de 1.600 kilogramos de empanada por hora. En el área artesanal elaboramos la tradicional empanada gallega con ingredientes de primera calidad. Aquí conseguimos, gracias a nuestras manos expertas, un perfecto acabado al doblar los filos y darles el rizo característico que marca la senda de los modos tradicionales. Nuestra tarta de Santiago, completamente artesana, posee la indicación geográfica protegida. Desde la molienda de almendra marcona hasta la decoración a mano con el azúcar glaseado, hacemos de nuestra tarta de Santiago una exquisitez que respeta el sabor de siempre. También estamos incorporando nuevas recetas a nuestra área de repostería y actualmente elaboramos deliciosos bizcochos dispuestos a conquistar. Hornos La Mastelle es un centro especial de empleo sin ánimo de lucro que tiene como objetivo la creación de puestos de trabajo estables para personas con discapacidad. En nuestra tienda de A Coruña se pueden degustar todos nuestros productos de panadería y repostería, recién horneados y en un ambiente acogedor. Nuestros clientes premian nuestra dedicación y quieren más. Nosotros, felices, solo os podemos decir gracias. Pois seguimos na Praza de Abastos e seguimos de feira, seguimos vendo postos da feira, tivemos a sorte de ver agora Cegasal, e outro formato de ver un posto, vendo un vídeo, e, bueno, xa vedes a importancia de unha cooperativa como Cegasal e as cousas tan interesantes que fan para a sociedade que nos amosaron neste vídeo. Bueno, pois continuamos de paseo pola feira, está o día de choiva, estamos vendo fora as naves da Praza de Abastos cos seus paraugas, as mulleres vendendo os seus produtos, e seguimos con mulleres vendendo produtos noutro posto da feira con dúas feirantas que veñen desde Vigo, bueno, desde Galicia, como é Lingoreta. Bueno, eu teño a sorte de coñecer a Lingoreta desde fai moito tempo, son unha afortunada porque fun titora de Diana, da promotora, dentro do programa de axuda Semega da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral de Igualdade, e hoxe está tamén aquí acompañada de Sandra, que nos vai mostrar unha faceta de Lingoreta diferente, non? Que peso viñeche hasta Santiago, un día de choiva e un día medio raro, para decirnos que facedes e o ben que facedes. A ver, entonces contanos, Sandra. Antes de nada, gracias pola acollida, o esforzo por parte de todos para facer posible este evento. Hai que facelo, hai que facelo, hai que facelos. Seguir promocionando a pesar das circunstancias. Entón, dende Centro Lingoreta, o que trouxemos foi o noso servicio de Lingoreta Empresas, e soa un pouco raro, porque Centro Lingoreta é un centro clínico, verdadeiramente. Claro. É un centro que ten 3 sedes en Galicia, que traballa con nenos con trastornos de espectro do autismo, TDAHs, dislesias. Traballamos con xente que pasa por certas situacións mentais moi complicadas, máis nestes tempos. Sí, sí. Pero dasa casualidade de que Centro Lingoreta... Un pequeno tema de sonido. Directo. Non pasa nada, claro. Da casualidade de que Centro Lingoreta poderíase preguntar que fai aquí un centro, unha clínica, non? Que atende a persoas con este tipo de, claro, sí, de condicións, non? Con TEA, con TDAHs, depresións, situacións mentais complexas, non? Pois a resposta é ben clara. Aquí Diana Lameiro, que é a directora xeral, no seu día topouse con que ela mesma sorpresa de ter feito unha xestión responsable da súa empresa. É unha emprendedora no seu momento, ela estuvo participando en AGE duramente, e conseguiuse recoñecida en 2 ocasións como unha das empresarias con responsabilidade social empresarial.
E nos camiños da vida topámonos. Entón, dai surdiu que en Centro Lingoreta podíamos ser un contaxio para outras empresas, pero non un contaxio na simple liña da produción, senón en valores que ahora mesmo a economía social está intentando contaxar a toda a tipoloxía de economía que existe no noso redor. E, efectivamente, desde Lingoreta, unha das cousas que queremos é contaxar deses valores da economía social. Daí xurde Lingoreta Empresas, que é un servicio que se expandiu a raíz desta reflexión que fixo profunda Diana, de dicir, eu quero contaxar o entramado empresarial destes valores que noto que faltan, que eu quero impregnar, quero contaxar, quero que vexan en nós un reflexo dunha empresa responsable, máis humana, máis cercana á persona, á sociedade e que aporta. Que facemos desde Lingoreta Empresas? Pois a ver, en Lingoreta Empresas partimos en primeiro lugar da necesidade de contaxar. Entón, o primeiro que se nos ocurría era ter que formar. Entón, na área de formación, o que intentamos é tratar estes temas de igualdade, pero unha visión moi ampla. Non nos quedamos na visión limitada da igualdade, senón que queremos expandila en igualdade de oportunidades. Aproveitamos a nosa experiencia que temos con persoas en diversidade de condicións, a diversidade é unha esencia para nós, e cando facemos formación intentamos que a sociedade coñeza a diversidade que hai, por exemplo, en empregados, xente adulta, que poida ser que sexa unha persona con trastorno do espectro do autismo, como facilitar a inserción laboral, como non estigmatizar, non discriminar, senón ser sensible, pensar que esa persoa ten unha diversidade a hora de enfocar a vida, unha perspectiva totalmente diferente. Pois vamos ás empresas para que coñezan o trastorno do espectro do autismo. Ademais, en Centro de Lingoreta temos a unidade TEA, que nos axuda a canalizalo por aí. Outra parte que nos gusta tratar desde a formación é impregnar de responsabilidade social empresarial. Como sabe a economía social, a responsabilidade social empresarial camiña xunta e vai a contaxar nesas áreas de cuidado do medio ambiente, de cuidado da economía, unha economía ética, e no cuidado tamén da sociedade. E nas organizacións, para nós é moi importante cuidar desde dentro e cuidar cara fora. Entón, nese sentido, intentamos que na formación as empresas que nos contactan para darlle servicio se contaxen e entenden o sentido destas tres áreas. Tamén vamos na área da comunicación, que importante é que a xente comunique, e para empezar a comunicar hai que saber escoitar. Entón, como nós temos logopedas, psicólogas, pedagogas, aí vamos nós para formar as empresas para que non pensen que a comunicación é unha cousa sinxela, para nada, é moi complexa, é unha función que temos a nivel social moi con moito deterioro, con moito falta de cuidado a nivel das organizacións, e na economía social atopámonos un entorno de contaxio para mellorar esa comunicación, da que as empresas de tipo conservador teñen moito que aprender. E despois xa se nos ocurría, pois dixémonos, xa que non nos vamos a quedar en formación, que tal se axudamos o entorno empresarial a saber planificar, a saber diagnosticar, a saber levar a cabo a creatividade de iniciativas, contaxear cas nosas propias, que na nosa página web poderedes ver a nosa pestañiña de RSE, onde, por exemplo, se trouxemos unha mostra, unha de tantas, dúas, mellor dito, se me permite. Pois vamos ver o stand, claro. Trouxemos unha mostra de portamascarillas. Por que se nos ocurriu a acción RSE de portamascarillas de polipropileno? Porque sabemos que o uso do plástico, o abuso do plástico no noso medio ambiente está afectando dunha forma crucial desde fai moitos anos xa. Queríamos dar un detalliño á xente, xa que estamos todos coa mascarilla, onde a poño, onde non a apoio, onde a vou deixar, higiene e demais. Dixemos, hai que facer un portamascarillas, pero non un calquera. Un que ademais sexa o máximo respetuoso co medio ambiente. Un detalle para as familias, os nosos pacientes que veñen á clínica e que se leve un recordo de nós. E levo o logo, claro. E levo o logo. E cumplimos coa higiene, non deixar a mascarilla en calquer mesa, silla ou apoiada en calquer lado. Ahora hai que pensar neso, na mascarilla no porta mascarillas. Efectivamente. E por outra parte, ocorreusenos empezar a utilizar a tecnoloxía, pero de forma cooperativa. É dicir, xa que ahora non podemos andar tocando os papeles tanto, non distribuímos tanto papeleo, os QR
que antes nadie lles facía nin caso. Quen lle iba a decir Quen os lle iba a decir QR? os QR Que alá polo estaban aí, ano? que tú tiñas o QR porque, bueno, instaláchelo porque, bueno, era algo que era moderno. Algún despois, día. E despois nunca o usache na vida e agora... Pois agora os Os QR, sí. Pois nos ocorreusenos que, por que non, un centro como o Centro Lingoreta, contaxar a través de Lingoreta Empresas, a empresas que queren dar un maior servicio, máis responsable, que non perdamos o contacto con o noso cliente, facer uso de tecnoloxía amigable. Ti sacas a foto, que podes facelo a foto do QR, e sacas este catálogo resumidiño do que facemos desde Lingoreta Empresas sin ter a necesidade de levarte nada contigo. Claro, entonces a xente que nos está vendo, pois vai o código QR, que ademais temos na web a descarga en PDF e xa pode ver os servicios que presenta Lingoreta Empresas. Que acabas de describir tan magníficamente. Moitísimas gracias. gracias. Eu coñecía a faceta de Diana e de Lingoreta. Mais a clínica que, bueno, pero Diana era unha emprendedora que xa tiña un montón de mulleres, a maioría contratadas na súa empresa. E seguimos sendo mulleres. 18, 17. É dicir, que xa non é unha empresa pequena, 17 mulleres. Vale, entonces, claro, xo vexo que esa fonte foi vertendo hacia a parte máis empresarial, porque, claro, eles coñecen problemas de, bueno, de TDAH, de comunicación, personas, conocen personas, casuas... A diversidade das persoas. Entonces, as persoas estamos nas empresas, Xusto. cas nosa diversidade, e vos recolledes a auga desa fonte que vertía tamén Lingoreta, que o nome de Lingoreta é moi galego, de Lingoreta, Lingoreta, Lingoreta. De tanto falar, lingo, darlle que dalle. Claro, e vexo que eso que necesitamos comunicar. Claro. Nos pasounos con esta feira, que entre que parecía presencial, parecía por streaming, moita xente non entendía moi ben como o 31, un sábado 31, con confinamento, facíamos unha feira. Entonces, ao mellor non comunicábamos da forma xeitada. Eu estaba te escoitándote. Pode ser. Claro, hai que diagnosticalo. Hai que diagnosticalo. Digo, están aí xugándose a vida, en cambio, aquí estamos nun espacio seguro. Podedes ter o voso posto, non hai ninguén. Podemos chegar a moita xente. Exacto. Eu penso que é unha boa reflexión de cara aos tempos que veñen. Exacto, e a oportunidades, e non queixarse, que, bueno, está ben. Pero hai que poñer solucións. Hai que poñer solucións, que é o que estades ofrecendo ás empresas. Todos os días. As empresas, outra cousa, non pedarlle a cabeza para ter solucións para a sociedade, sin dúbida. Bueno, pois encantada de visitar o voso posto, que teñades moita venta. Gracias. Que para eso están as empresas. Sí. O que vamos facer é despois recoller un portamascarillas con máximo cuidado. Home, por suposto. Bueno, pois aproveitamos que estamos aquí no posto de Lingoreta, tanto con Sandra como con Diana, encantada de estar aquí e de que viñades desde Vigo, para darlle ese paso ao seguinte posto. Seguimos na Praza de Abastos, seguimos un formato presencial, online, streaming, ca Pedra de Santiago, e damoslle paso a un vídeo de Ronsel, que é unha fundación que tamén merece a pena coñecer, que está doutro formato aquí hoxe con nós. De búsqueda, tanto en el ámbito de empleo como en el ámbito del autoempleo. Nos gusta pensar que acompañamos a la gente en ese proceso, que no la dirigimos, sino que la ayudamos a tomar sus propias decisiones y sobre todo también que entendemos este proceso como un proceso natural. Por eso Ronsel, que es una palabra gallega que significa estela, representa esa estela que dejan a los barcos al navegar, porque marca un rumbo, pero termina desapareciendo para que cada uno pueda elegir y decidir su destino. Además pones en valor tu experiencia, porque hay una cosa que te pasa cuando tienes al mentorizado delante, y es que tú ves sus dudas y te ves a esa edad. Y sabes cómo va a salir, sabes el final de la historia. Entonces sí que es verdad, entonces dices, nada, no, ese miedo quítatelo, y es facilísimo quitárselo, porque tú sabes que ese miedo no es real, o sea, tienes que analizar los riesgos, tienes que hacer muchas cosas, pero lo ves y te ves a ti y pones en valor tu trayectoria, o sea, pones en valor tu experiencia. Como mentor creo que pones en valor tus 30 años de experiencia, tus 40 y tantos años de vida, y ves que todas las experiencias que has tenido en tu vida te han servido para ser quien eres, tú. O sea, y entonces ser mentor te permite saber quién eres
y eso además ayudar a otro. Entonces, por eso te digo que es una experiencia que yo le recomiendo vamos, ya te digo, yo a todo el mundo, o sea que sí. La verdad es que el emprendimiento es eso, es como el camino. Tienes cuestas arriba, cuestas abajo, cuestas curvas para un lado, para otro, bifurcaciones que no sabes dónde tienes que ir hasta que alguien te dice o tú intuyes que tienes que ir por un lado o por otro. En la Fundación Ronsell trabajamos para acompañar a las personas en sus procesos de búsqueda, tanto en el ámbito de empleo como en el ámbito del autoempleo. Nos gusta pensar que acompañamos a la gente en ese proceso, que no la dirigimos, sino que la ayudamos a tomar sus propias decisiones y sobre todo también que entendemos este proceso como un proceso natural. Por eso Ronsell, que es una palabra gallega que significa estela, representa esa estela que dejan a los barcos al navegar, porque marca un rumbo, pero termina desapareciendo para que cada uno pueda elegir y decidir su destino. Además pones en valor tu experiencia, porque hay una cosa que te pasa cuando tienes al mentorizado delante y es que tú ves sus dudas y te ves a esa edad y sabes cómo va a salir, sabes el final de la historia. Entonces sí que es verdad, entonces dices, nada, no, ese miedo quítatelo, y es facilísimo quitárselo porque tú sabes que ese miedo no es real, o sea, tienes que analizar los riesgos, tienes que hacer muchas cosas, pero lo ves y te ves a ti y pones en valor tu trayectoria, o sea, pones en valor tu experiencia. Como mentor creo que pones en valor tus 30 años de experiencia, tus 40 y tantos años de vida y ves que todas las experiencias que has tenido en tu vida te han servido para ser quien eres, tú. O sea, y entonces ser mentor te permite saber quién eres y eso además ayudar a otro. Entonces, por eso te digo que es una experiencia que yo le recomiendo vamos, ya. Bueno, pois hoxe tócanos lembrar o que foi o sector estrela da primeira feira de emprendedoras de Santiago de Compostela, que foi o sector da artesanía. Estamos, Eva e máis eu, diante do stand de artesanía de Galicia, que xa vedes que cousas máis fermosas nos traen, que aparte fan unha labor de divulgación magnífica, sempre a través da súa revista, de todos os maravillosos produtos que se fan en Galicia de xeito artesanal. O ano pasado escollemos este sector que é moi importante en Santiago de Compostela e que ademais tiña moitísima representación feminina. E, bueno, pois Eva, contanos un pouquiño como foi a xornada do ano pasado, que aprendemos, que fixemos? Bueno, o ano pasado, da man do Concello, pois dedicámoslle o día ás artesás. Que a Universidade e o Concello lle dedique ás artesás ten moito sentido, porque, bueno, moitas delas eran universitarias. Sí. Parece que a artesanía é algo que non está ligado á innovación e ás alumnas da universidade, pero sí que estaba ligado. Moitas delas eran de Santiago e facían cousas realmente ben bonitas e con moita innovación. Entonces, foi unha feira moi interesante, daquela podemos estar presencialmente, pero tuvemos a sorte de coñecer produtos e mulleres que, cas súas mans, co seu talento, cas súas redes de contacto, pois facían como os produtos que estamos vendo aquí. Bueno, pois a Fundación Artesanía de Galicia, que os estamos aquí no seu posto, na Praza de Abastos, foi a promotora, a facilitadora daquela feira. Eu, particularmente, para min foi maravillosa ali na Finca Vista Alegre, na Casa Simón, ali na galería, pois podemos ver a moitas mulleres que hoxe en día algunhas se asociaron como creativas galegas. Efectivamente, mulleres que se encontran nesta feira que hoxe en día están aquí con un novo proxecto empresarial que ademais vai a ser un proxecto de economía social, co cual pois contentas por partida doble. Naquel momento tiveramos un espacio para aprendizaxe no que salirán moitos dos temas que hoxe son de actualidade. Falaramos de conciliación, falaramos de emprender en espazos rurais, da necesidade de apropiarse do territorio,
de vincular o teu produto a unha traxectoria histórica e de cultura e de raigame e de país, non? Algo tan importante hoxe, reivindicar o noso sector cultural que está sufrindo moito pola crisis do COVID e algo do que temos que estar certamente orgullosos. Penso que unha feira magnífica, hoxe consolidamos esta segunda edición e estou segura de que para o próximo ano atoparemos un sector igualmente interesante para facer a terceira, verdade, Eva? Sí, tamén foi moi interesante falar de empresas moi rentables, de falar de plans de empresa, de falar de persoas que ca súa vocación, co seu saber facer, ca súa formación, fan produtos excelentes, pero que se teñen que plantexar que teñen que ser viables. Para min foi unha parte daquela mesa redonda que compartíamos ali moi importante cando as máis consolidadas decían temos que crear empresas viables, temos que ter mentalidade empresarial, enta que estemos nos nosos talleres facendo o que máis nos gusta do mundo e incluso con tanta vocación, pero as empresas teñen que ser rendibles. E realmente temos que chegar á sociedade con produtos que a sociedade queiramos comprar, que metamos nas nosas casas e como consumidoras acheguemos produtos da artesanía de Galicia que realmente son produtos bons, produtos moi competitivos e produtos preciosos e maravillosos. Entonces, aunan unha economía local, unha economía transformadora, sostible, moitos dos valores que necesitamos e que hoxe falastedes tamén na primeira mesa de apertura do día de hoxe. Moitas destas empresas agora acaban de afrontar un proceso de digitalización para poder seguir achegándonos os seus produtos e os seus servicios a través de web de xeito seguro e de xeito confiable. Así que dentro de nada vamos a ver todos os escaparates con diseños e campañas de Nadal, pois acordarse tamén deste ámbito e da marca Artesanía de Galicia a hora de planificar eses agasallos para os e as que máis queremos. Moitas gracias. Moi bo día de novo. Continuamos ca segunda feira de emprendedoras de Compostela. Temos a suerte de que paseando por a Praza de Abastos, neste lugar tan bonito, pois nos atopamos co alcalde de Santiago. Benvido, alcalde. A Universidade de Santiago leva moitos anos colaborando co Concello de Santiago. Bueno, de feito, eu xa recordo a etapa en Merca Galicia, alá no Polígono do Tambre, cando se creou Uninova, que traballábamos ali, e xa desde o primeiro momento entendemos que tiñamos que darlle á nosa comunidade universitaria un lugar para que emprenderan. Seguimos con esa mentalidade de emprendemento, de innovación local, e de que a universidade está co Concello e o Concello na universidade e temos que traballar conxuntamente. Daquela incubadora plantexouse para o emprendemento de base científico-tecnolóxica, pero ao fin e ao cabo é o emprendemento das persoas, dos nosos universitarios e universitarias, bueno, pois que tiñan esa vocación empresarial, que se formaran nas aulas ou nos grupos de investigación
e que querían crear unha empresa co que realmente sabían facer, ca innovación, ca tecnoloxía. Iso non está reñido ca artesanía como foi a feira do ano pasado, porque as artesás tamén teñen esa vocación, esa formación, esa vocación científica, e, bueno, hoxe quedou de sobra demostrado que a economía social ten unha forte base científica e que é un dos camiños para a salida da crise COVID na que estamos inmersas. Entonces, eu agradezco moitísimo que o Concello nos dé a oportunidade a Universidade de Santiago de colaborar nestas feiras femininas, feministas, pensadas para as mulleres, e que hoxe adornamos no outono. Íbamos a celebrar a na primavera, pero, bueno, por as circunstancias, pois tuvemos que readaptarnos, reaprender, que iso tamén o facemos moi ben as mulleres, e, bueno, iso é a innovación, ao fin e ao cabo, e iso tamén é o coñecemento. Gracias, alcalde, doulle a palabra para que nos diga a súa opinión da feira, e moi agradecidas por contar coa Universidade para facer este traballo conxunto. Bueno, realmente é que é así, hai 20 anos xa era unha necesidade, e ora é unha necesidade moito maior, é dicir, a evolución do mundo, os cambios continuos que se están producindo tanto na economía como consecuencia da globalización, das novas tecnoloxías, como na propia sociedade, como os cambios derivados desta pandemia que estamos a vivir, nos indican que hai moitas cousas que ao mellor hai 30 anos podían parecer unha expectativa razonable, pero que todo eso ora xa non existe. Hai 30 anos, todo o mundo, a súa aspiración fundamental en Galicia era ser funcionario público. Bueno, é unha aspiración moi noble, pero hoxe inviable. É dicir, a realidade é que hoxe é necesario apostar pola innovación e apostar polo emprendemento e apostar por poñer en valor aquilo que nós temos, que nós sabemos facer e que nos permite competir en millores condicións con unha economía totalmente aberta a nivel mundial. Nos apostamos pola biotecnoloxía, porque a nosa universidade é punteira, apostamos polas novas tecnoloxías, porque é fundamental, apostamos ahora polo emprendimento social, porque Galicia é a Europa de dentro de 20 anos. É dicir, na única materia na que Galicia vai por diante de Europa 20 anos é, por exemplo, con o tema do envellecimento da población, é dicir, os datos que hoxe temos nós serán os que terá Alemania dentro de 20 anos ou Francia dentro de 30 anos. Por lo tanto, o que temos que ser capaces é de dar resposta á problemática que temos e ao mesmo tempo de convertilo en unha oportunidade para desenvolver técnicas, empresas, traballos desde o punto de vista de investigación científica, desde o punto de vista do envellecimento activo, desde moitísimas materias que, se somos quenes de poñelos en valor, pois seremos unha referencia para toda Europa e para o primeiro mundo, en realidad. E digo eso porque é o colectivo máis numeroso, 25% aproximadamente da nosa población, temos máis de 65 anos. Pero non é só eso, hai moitísimos sectores da sociedade con dificultades que hai 30 anos ou 40 anos eran ignorados, pero que hoxe nin é posible facelo e, sobre todo, sería unha enorme injusticia. E, por tanto, a través da economía social, a través de empresas, de emprendimento, a través tamén de colectivos que se organizan, podemos ofrecer unha calidade de vida e unhas oportunidades que hai 40 anos eran inimaginables. Por tanto, ese é un terreno no que temos moitísimo para crecer aínda. Aínda queda moito camiño por percorrer, por eso me parece moi acaído a aposta pola economía social. Moi ben, alcalde. Desto se falou na primeira mesa, verdad, Carme? Sí. Solucións, incluso, a situación que estamos vivindo, reflexións interesantes, verdad? Sí, no Concello de Santiago se fixo un esforzo extraordinario por tanto a nivel de organización
por protexer o conxunto de traballadores e traballadoras. Fixemos unha transición express para estar seguros e para poder seguir desenvolvendo as actividades sin ter que renunciar. Se foi especialmente cuidadoso coas necesidades de conciliación de todas as traballadoras e traballadoras do Concello, e ademais moitos programas tradicionais da casa se pasaron agora a dinámicas virtuais para facilitar esta adaptación económica. É o caso, por exemplo, da Feira de Emprego de Talentia, que leva ofrecendo dende o inicio da pandemia formación en técnicas e en profesións relacionadas con digitalización, que van a ser novas oportunidades de emprego, pero tamén unha batería de formación que permitiu ás traballadoras e traballadores de Santiago de Compostela poder mellorar a súa cualificación mentras duraba toda a época do confinamento, non? Nese ámbito de emprego, pois tamén se sigue traballando e sigue sendo moi importante nas políticas municipais, non, alcalde? Bueno, é que a oportunidade é a necesidade. A veces obligan as circunstancias. O salto cualitativo que se vai a producir en todas as empresas e desde logo na administración pública en materia de digitalización é impresionante. Probablemente imos avanzar máis en este ano 2020 que desde logo nos 10 anos anteriores conxuntamente. Por voluntad, desde logo, pero sobre todo por necesidade, porque non nos queda máis remedio que facelo agora mesmo, como acaba de decir Carmen, salvo aqueles servicios que teñen que ser estritamente presenciales, o resto prácticamente estamos traballando 50-50, é dicir, 50 presencial, 50 na casa e rotando, justamente para protexer os servicios públicos, senón pois nos atopamos, como nos pasou en algún servicio, que houve que pechalo durante varias semanas. Por lo tanto, é a necesidade, pero tamén é a oportunidade de facer cosas. E isto está pasando a nivel global de toda a sociedade. Por exemplo, os temas de atención domiciliaria das persoas maiores, as persoas con dificultades e con necesidades especiales, que xa as dificultades que tiñan antes ahora se incrementaron enormemente. Necesario prestarlle servicio e atención. Hai moitísimas cousas que son unha necesidade, pero que ao mesmo tempo nos están plantexando unha oportunidade de xenerar emprego e de poñer en marcha iniciativas como as que estades falando ao longo de toda a mañá de hoxe. Por iso a mí me parece extraordinariamente oportuno. En este caso, ademais, vai dirixido ao colectivo de mulleres, que si me gustaría decir algo. O colectivo de mulleres non só é o máis numeroso, é o máis innovador. Pode parecer curioso, pero é verdad, é o máis innovador. Se está vendo en todas partes, tanto no terceiro mundo como no primeiro mundo, como a muller está cambiando a súa actitude, está asumindo un protagonismo especial e o está facendo con unha decisión e con unha apertura de miras extraordinaria. Eu, sinceramente, estou convencido, porque en todos estes procesos o que interesa é ver a fotografía final. E estou convencido que a fotografía final, en un plazo moi corto, a 20 ou 30 anos, nos indicará que en estes últimos 50 anos se avanzou máis, desde logo, que nos 2000 anteriores, sin ningún tipo de dúbida. As mulleres temos maior resistencia á frustración, e son unha das características que nos acompañan ante a actividade emprendedora, por exemplo, e iso que parecía un defecto, pois agora pode convertirse nunha virtude por a educación que levamos recibido de tantos anos. Entonces creo que sí, que a forma que as mulleres nos plantexamos ante o emprendemento agora vese como unha oportunidade. E de feito, pois hoxe a mañá, as emprendedoras que fomos entrevistando, a mesas redondas que falaron con nome de mulleres, e falaron de colaboración, de tecer redes, de un liderazgo transversal, de ser flexibles, de non ser tan rígidas. E iso é o que toca ás empresas. E, por suposto, que as ferramentas tecnolóxicas, que non deixan de ser ferramentas, pois tamén non temos ningún problema as mulleres en usar estas ferramentas e sacar o mellor proveito delas, como non pode ser de outra maneira. O contrario, todas estas ferramentas tecnolóxicas poñen en evidencia que o fundamental non é a forza física, que era o que se decía. O fundamental é a forza intelectual e a constancia, que é unha virtud moi femenina, a constancia. Por lo tanto, en ese sentido, creo que a muller está especialmente dotada para aproveitar as oportunidades e para revertir a situación.
E as galegas somos boa mostra desto. Bueno. De feito, cando se falaba de que os homes se iban ao rol productivo, a traballar fora, e as mulleres quedaban no rol reproductivo, non é certo. As mulleres non temos ese modelo de delantal e cofia esperando que o marido chegara a casa. As galegas sempre traballaron na casa, fora da casa, no campo, no mar, tecendo, bueno, nos comercios, é dicir que as mulleres galegas e as mulleres sempre estuvemos no rol productivo. E agora na economía social do que hoxe falamos, pois elas encóntranse cómodas, porque é algo que coñecen as súas coetanas e que poden tecer estas boas redes que hoxe que tratamos de facer aquí. Bueno, pois moitas gracias. Carmen, non sei se teres algo máis que engadir. Nada, simplemente agora vamos a seguir, alcalde, contando os expositores e expositoras que temos aquí, e vamos a ter a sorte máis de seguir falando de programas municipais, como por exemplo os servicios de consultoría que o Concello foi pondo en marcha de xeito telemático para as empresas afectadas pola crise e que contan con unha liña de traballo específica para as empresas de economía social que esperamos que sexa útil. Pareceme fantástico, moito ánimo e o que ya o ano que ven, sin renunciar ás tecnoloxías, pois a ser xa de unha forma máis presencial, porque tamén a presencia tamén ten unha parte importante que é o que permite a interrelación humana, que é sempre moi positiva. Claro, falábamos das persoas como centro das organizacións, e, bueno, xe ten que ser a través dunha cámara. O importante tamén é que sexa, pero si nós tamén preferimos que po ano que ven podamos estar xuntos e compartir o espazo en persona. Moi ben, moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, alcalde.
Todas as entidades que traballamos en materia de economía social en Galicia temos a sorte e a ventaxa de contar co apoio da Rede Eusumo. A Rede Eusumo, creada coa Xunta de Galicia, é un espacio para compartir, para aprender e, sobre todo, para ofrecer recursos de aprendizaxe, de formación, de consultoría que sirvan para apoiar a todas as iniciativas de economía social de Galicia. No momento no que nacen, pero tamén no momento no que necesitan medrar, no momento no que necesitan mellorar e consolidarse. Imos ver agora uns vídeos nos que vamos a poder coñecer algunhas das experiencias da Rede Eusumo. Seguimos paseando pola feira, seguimos na Praza de Abastos, despois de atoparnos co alcalde e falar das empresas que salen da universidade, pois mirade que casualidade, nos encontramos precisamente un spin-off da USC. Hola Maribel, benvida tamén á feira Praza de Abastos, a feira das emprendedoras de Santiago. Bueno, pois temos aquí o teu stand da empresa Sálvora. Bueno, teño a sorte de coñecela de primeira man, xa que é unha empresa de base científica que aplica un resultado de investigación da universidade, é unha tecnoloxía patentada. Contanos un pouco que fases aquí na Praza de Abastos e que vendedes no teu posto. Hola, muchas gracias Eva por invitarme a esta segunda Feria de Emprendedoras de Compostela 2020. Estoy encantada. Y bueno, pues os traigo muchas noticias de parte de la marca Sálvora. ¿Sí? Sálvora es una empresa
Es una marca de la matriz de la empresa Celtalga. Celtalga es una empresa de base tecnológica, spin-off de la Universidad de Santiago. ¿Y qué significa Celtalga, que sea una spin-off? Porque, claro, aquí en el entorno de la Plaza de Abastos, pues también creamos empresas spin-off. Parece que no encaja. ¿Qué es una spin-off? Sí, en este caso, el spin-off porque surge en el entorno universitario, en un grupo de investigación de la Escuela Técnica Superior de Ingeniería, desarrollo, el grupo de investigación se llama Desarrollo de Productos Bioindustriales, desarrollo de bioproductos industriales. Y en ese grupo de investigación pues surgió un proyecto de investigación relativo a las algas. A las algas. Exactamente. Y a partir de allí pues se logró conseguir un proceso por el cual se pueden extraer los activos de las algas pardas de Galicia. Es decir, cogéis algas de Galicia y ese grupo de investigación, pues después de años de estudio y de base científica, tiene unos extractos, ¿no? Exactamente. Esos extractos tienen una actividad muy importante, una actividad antioxidante, ¿sí? Y una actividad enzimática que nos protegen de los estragos que le ocasionan a los componentes que le dan turgencia a nuestra piel, como es la elastina, el colágeno, el ácido hialurónico. Lo protegen. Es decir, que esos extractos tenían unas propiedades muy interesantes y muy innovadoras, ¿no? Exactamente. A partir de estos extractos, bueno, pues se consiguió una patente de la cual es titular la Universidad de Santiago de Compostela. Es decir, la Oficina de Patentes de la Universidad de Santiago patenta ese resultado de esos extractos. Exactamente. Y a partir de allí, bueno, pues surgió la idea de darle aplicación a esa patente, aplicarla y iniciar la creación de un proyecto empresarial. Claro. Parecía que había mercado, ¿no? Es decir, con esas propiedades tan interesantes, tan innovadoras, parecía que podía ser interesante comercializar ese resultado, ¿no? Por supuesto. A través de la creación de una empresa. Pero claro, ahí tuvo que haber personas emprendedoras, ¿no? Que pasen de la parte investigadora a la parte empresarial. Sí, en este caso, ese papel, bueno, pues cayó en mi persona, porque fui parte de los investigadores que desarrollaron la patente, y el profesor Jorge Sineiro Torres. Dentro de su pequeño grupo, bueno, pues se logró realizar este desarrollo, este proceso de extracción. Bueno, pues lo entendimos muy bien. Es decir, teníamos un grupo de investigación, un resultado, una patente, unas personas emprendedoras y de la mano de la Universidad de Santiago creáis una empresa de base tecnológica basada en ese resultado que es Celtalga. Y hoy estamos aquí, ya hemos hecho un camino, ¿no? Pero hoy aquí vienes a un puesto de la Plaza de Abastos a vendernos unos productos como empresaria. Efectivamente, hemos dado un salto de un papel investigador a un papel emprendedor. Yo me quedo allí en ese papel. Me gusta muchísimo más decir que soy emprendedora que empresaria. Entonces, emprendedora. Soy emprendedora. Muy bien. Bueno, pues os presento algunos de los productos del catálogo de la marca Sálvora. Que es una de las marcas de Celtalga, una línea de producción. Sálvora es una gama, tiene un catálogo de una gama facial para el cuidado de la piel. ¿Sí? Y bueno, pues su base, ¿qué es? Los valores de Sálvora son sostenibilidad, ¿sí? Los productos bioactivos, los activos son ecocertificados, ¿sí? A partir de una alga, también ecocertificada, la cual nosotros extraemos los activos, bueno, pues las algas son el ingrediente protagonista de nuestros productos. Y a partir de allí formulamos una serie de productos. Serum, un aceite facial corporal, una crema hidratante, una crema antiedad, un exfoliante, y de esa manera pues hemos creado así un catálogo hasta de 6 productos diferentes, todos para el cuidado de la piel, y perfectamente estamos orientados hacia el cuidado de la piel de las mujeres. Entonces, es
las mujeres tienen un papel fundamental en el desarrollo de nuestros productos. Claro, porque pensamos en ellas. Somos las clientas, vuestras clientas, que compraremos estas cremas faciales, corporales, y con estas propiedades pues nuestro aspecto mejorará mucho. Y hoy traes aquí estos productos, ¿verdad, Maribel? Exactamente. Sí. Bueno, yo estoy viendo aquí una crema antirrozaduras. Sí, esta crema antirrozaduras tiene una historia. Fue desarrollada pensando en estos visitantes que tenemos ahora durante casi todo el año. Claro, ¿sí? Ya veo la imagen del camino ahí y efectivamente es para estas personas que realizan una intensa jornada de caminatas. Claro. Y tenemos esa crema para ese cuidado, para prevenir las rosaduras que surgen al efectuar un ejercicio intenso de esta naturaleza. Bueno, pues, sí. Y bueno, pues dadas las condiciones, estamos reorientando también pues para las personas que realizan senderismo, trekking, barranquismo, running. Claro, porque las circunstancias COVID, pues a lo mejor nos lleva a salir más a caminar y a lo mejor menos a hacer el Camino de Santiago. Pero sí que la gente se anima a caminar, es decir, que es un producto que puede ser muy interesante. Y tenemos aquí otros productos con este packaging tan bonito, y entiendo que basado en las algas gallegas es la imagen, ¿no? Exactamente, las algas gallegas tenemos un aceite hidratante. Aquí está aceite hidratante. Con el alga Bifurcaria bifurcata. ¿Cuáles son nuestras algas? Las algas pardas, como Bifurcaria bifurcata, Fucus vesiculosus, Ascophyllum nodoso. Esas son las 3 algas con las cuales nosotros realizamos el desarrollo y la formulación de esos productos. Claro. Y también este otro... Sí, tenemos otro producto, es un gel higienizante hidroalcohólico. Fue una colaboración con una empresa, con Anfer Cosméticos, y logramos, ¿qué es lo que tiene de característico este gel? Bueno, pues contiene un alga, contiene guacame. ¿Qué es lo que pasa? Cuando nosotros nos aplicamos frecuentemente con el gel hidroalcohólico, terminan nuestras manos, muchas veces el alcohol es deshidratante. ¿Qué pasa? Si nosotros al aplicarle el guacame, bueno, pues estamos suavizando y reponiendo esa hidratación. Pues vamos a aprovechar para enseñarle al público que esto es pues sí, es cierto, nos estamos echando hidrogel, reseco, y entonces hidrata también. Efectivamente. Bueno, pues estos productos también los hace una empresa salida de la Universidad de Santiago. Claro, también es un motivo de orgullo para la universidad pensar que una investigadora está comercializando un producto novedoso, diferente y de calidad. Bueno, efectivamente. ¿Y cómo va la empresa? Pues me imagino que es difícil, porque hay que posicionar estos productos en el mercado, para farmacias, tiendas de cosmética, y eso es complicado, ¿verdad? Es bastante complicado, ¿no? Se requiere bastante ayuda, conocimiento, especialización. Saltalga aún es una microempresa. Claro, aún estamos en una etapa startup. Nos falta hacer bastante más camino. Es largo, pero bueno, estamos surgiendo poco a poco. Tenemos establecimientos, puntos de venta físicos en las 4 provincias, Pontevedra, Ourense, Coruña. Y también tenemos ventas online. Y pues mira, se exportó a través de una empresa, Marenatum, se exportó a Panamá, y las noticias que nos llegan de Panamá en su Instagram son muy esperanzadoras, son muy buenas, ¿no? Las experiencias que están realizando, las vivencias, son fantásticas. Las cremas han gustado bastante. Sí. Y bueno, pues poco a poco vamos a ir creciendo. Y todo esto lo desarrolláis gracias a la ayuda de algún departamento de la Universidad de Santiago, porque claro, la gente dirá, pero ¿quién les ayuda en la universidad? Los profesores, las profesoras, en el edificio Emprendia, en el departamento del área de valorización, transferencia y emprendimiento, son vuestros acompañantes en este camino, volviendo la crema y al camino, ¿no? Son nuestros aliados, por supuesto. Claro. A ver, mire, dentro de la sociedad, claro, tenemos el apoyo también de Antonio Muiños, un empresario bastante reconocido. Sí, tenemos el apoyo de José Luis Villaverde, que es el director del área de emprendimiento, del APTE.
Y por supuesto, Woman Emprende, tú misma, Eva, Bueno. pues nos has apoyado bastante en diferentes actividades y contactos, y etcétera. Bueno, En la verdad visita- es un apoyo enorme. La visita a esta stand y estar aquí en la Plaza de Abastos también es importante para que la gente de Santiago, la que nos visita, la que se conecta, pues también conozca empresas y que la universidad también es una universidad emprendedora y un emprendimiento sostenible, ecológico y liderado por una mujer que cumple todo el espectro de lo que tratamos hoy aquí en la feria. Bueno, Maribel, continuamos la visita a la feria, que tengas muchos éxitos y bueno, pues que el gran público que está conectado, pues que descubra tus cremas y el gel higienizante hidratante, las antirrozadoras. Bueno, pues enhorabuena y a seguir trabajando. Muchas gracias. Y encantada de verte aquí en este lugar tan maravilloso. Muchas Hasta otro gracias. día, Maribel. Hasta otro día. Menudo. Bueno, estamos agora mesmo con Eva López, da entidade en rede de aquí de Santiago de Compostela. Y bueno, Eva, quería preguntarte primero que nos contaras un poquito, para quien no os conoce, cómo nace en rede, cómo nace vuestra entidad. Enrede nace de un proyecto del Concello de Santiago, además de Igual Compostela Social, que se creó en el 2006. Y a raíz de ahí, bueno, hicimos un programa y nos reunimos sobre unas 40 empresas que acabamos de empezar, 40 emprendedores. Entonces creamos pues una red de cooperación y en el 2009 la hicimos asociación, ¿sabes? La llevamos a ser una asociación para poder tener todos los privilegios que puedes tener a través de una asociación y poder abarcar más. Somos tanto de Santiago como de comarca, pequeñas empresas.
Sí, quería preguntarte además, ¿qué tipo de actividades desarrolláis? Algunas las tenemos aquí. Sí, aquí tenemos otras. Una pequeña muestra, pero sois una entidad particularmente activa y que además creo que hacéis cosas muy adaptadas a lo que van siendo las necesidades que vuestras socias y que vuestros socios os van manifestando en cada momento. Cuéntanos un poquito cómo os organizáis. Bueno, nosotros pues a principio de año nos juntamos con nuestros socios y valoramos un poquito qué es lo que nos hace falta. Entonces, o qué podemos hacer pues, para sacar beneficio a nuestras pequeñas empresas y para poder aportar. Entonces, bueno, primero, una de las cosas que hacemos es tener a todos los socios informados de todo tipo de legislación, de subvenciones, ayudas que puedan haber en ese año, ¿no? Entonces, ellos están constantemente recibiendo información. Por otra parte, hacemos una parte de actividades que, como bien dices, aquí tenemos los obradoiros de Enrede, que cada año los ajustamos a las necesidades. Por ejemplo, este año hemos hecho el de Instagram Express y acciones de marketing para el pequeño comercio. Entonces, ahora vamos a hacer el de escaparatismo y el de visual merchandising. Son pequeñitos grupos en donde tanto lo abrimos a socios como a empresas de Santiago. No solamente es para socios, también se abre a cualquier empresa que quiera venir. Esto sería una de las actividades. Otra actividad que hacemos, que a mí me parece muy creativa y creo que es muy interesante, hacemos una foto, tanto en primavera, verano, como en otoño, invierno, hacemos 2 fotos anuales, en donde enseñamos un producto de cada empresa o de servicio, porque, bueno, no sé si he comentado que son tanto comercio como servicio. Entonces, tenemos de servicio, tenemos diseñadores gráficos, tenemos fotografía, tenemos peluquería, diseño de interiores. Entonces, hemos cogido el concepto de servicio y el concepto de comercio y hemos creado una foto que es muy chula, con una imagen muy bonita, en donde solamente aparecen mercancía o producto de empresas de Enrede hechos por servicios de Enrede. No sé si me explico muy bien. Sí, es una característica yo creo que muy bonita que tiene vuestra asociación, que potenciáis mucho la relación de negocios entre vosotros. Esto es un ejemplo. Esto es un ejemplo, por ejemplo. Generáis una campaña que os comunica, que os visibiliza y aparte la generáis utilizando recursos propios, de que las propias empresas participantes de Enrede pueden las peluqueras ofrecer. Pues peinan a las modelos. El fotógrafo pues se dedica pues eso, a hacer la imagen, la diseñadora gráfica lo compone. Bueno, me refiero, estamos todos muy involucrados en ese tema y la verdad que es muy visual y muy bonito y bueno, y queda muy bien. Luego también hacemos siempre un Máis Amigos, Máis Negocios, lo que pasa que bueno, este año pues por las circunstancias en las que estamos no se puede hacer, pero es donde nos ponemos en contacto siempre decimos, ¿no? Con una caña hacemos negocios, ¿no? Entonces, ¿qué mejor pues para estar de una forma distendida y entonces todos los años hacemos Más Amigos, Más Negocios. En Navidad pues hacemos concurso de escaparates para que la gente conozca todos los escaparates de los socios y entonces se crea un concurso en Facebook en donde la gente puede votar, puede compartir, puede participar, a ver cuál le gusta más. Entonces, bueno, como ves, hacemos distintas actividades dentro de nuestras posibilidades, claro. O sea, somos una asociación pequeña, pero muy activa. Con muchas empresas lideradas por mujeres, además. Sí, eso sí es cierto. Poco a poco nos fuimos dando cuenta que la mayoría de nuestras empresas están lideradas por mujeres. No es algo que hayamos hecho a propósito, ni es una finalidad, pero sí que es cierto que, bueno, más de la mitad de los socios son mujeres. Claro, yo creo que eso también puede tener mucho que ver con esta manera de hacer, ¿no? Esa calidez como asociación que tenéis, que os caracteriza de buscar mucho las relaciones, la confianza y demás, pues quizás tenga mucho que ver con que atraigáis ese tipo de iniciativas. Seguramente. Intentamos ser, pues eso, más creativos, intentamos hacer cosas un poquito diferentes, dentro luego de abarcar también temas muy importantes, como por ejemplo ahora pues estamos con un convenio con el Concello del tema del parking, en donde también ofrecemos que todos nuestros socios tengan los bonos para los parkings. Entonces me parece también muy importante para que la gente venga a Santiago, compre en nuestro pequeño comercio y nosotros
todos los convenios que vemos que son interesantes para nuestros comercios y para la gente de Santiago, pues intentamos apoyarlos. También, por ejemplo, debido a este tema del COVID, también estamos proporcionando a todos los socios mascarillas, tanto FP2 como quirúrgicas, a un precio que conseguimos por ser en gran cantidad mejor. Entonces intentamos que también estén servidos en ese tema de los EPIs, que tengan todos para poder ofrecer. Entonces, bueno, sí que nos preocupamos un poquito también por esos temas, pero a mayores intentamos eso, buscar la creatividad y sobre todo es lo que comentabas, ¿no? Pues que somos muy acogedores y nos gusta el tú a tú, es muy importante y todos opinamos, todos valoramos y llegamos a un consenso, ¿no? Bueno, pues muchas felicidades por esas iniciativas que, como dices tú, son pequeñas, adaptadas a la realidad de vuestras socias, que van a ayudar mucho y están ayudando mucho a que esa dinámica de compra se pueda mantener de una manera segura, de una manera rápida y ágil. El tema del aparcamiento yo creo que es fundamental, combinado con las medidas, lógicamente, de higiene y seguridad en el establecimiento. O sea que gracias por acompañarnos hoy aquí y por venir a contarnos vuestra preciosa iniciativa. Gracias por invitarnos.
Seguimos camiñando pola feira, seguimos en Santiago, e de tanto camiñar, tivemos que sentarnos un pouquiño e tivemos a suerte de encontrarnos con Bea de AGE Coruña, da Delegación de Coruña. Non se pode falar de emprendemento en Galicia sin falar de la Asociación de Jóvenes Emprendedores y Emprendedoras. Y bueno, pues también nos conocemos desde hace muchos años y ahora tengo el placer de compartir contigo aquí en esta feria, en tu puesto también, unos minutitos para que le cuentes al gran público qué hacéis desde AGE y la oportunidad que le abrís también a esas personas jóvenes que quieren emprender. Muchísimas gracias, Hola, Eva, Bea. y muchísimas gracias por invitarnos a estar en este espacio de emprendimiento, de empresa, de cooperación y de poner un poco en valor la figura pues también del emprendedor, de nuevos proyectos y de que aunque el año es como es, esto no se para, ¿no? Que esto seguimos moviéndonos y sigue todo activo. La verdad es que para AGE Provincia de Coruña es un placer participar en todos este tipo de eventos, básicamente porque es un momento en el que nos podemos tanto dar a conocer como conocer otros proyectos y sobre todo establecer lazos para crear colaboración. Hoy le dedicamos el día a las emprendedoras de Compostela y el día a la economía social. Realmente yo pienso que es una de las bases de Galicia, la economía social, y que tenemos que vernos reflejados en este espejo. Y en AGE me imagino que coincidiréis con nosotras, ¿no? Y qué importante, sobre todo, poner en valor eso, emprendedoras, mujeres, y aquí sobre todo en Santiago, que al final, pues es cierto que hay un montón de pequeñas, bueno, de proyectos y de ideas que surgen en torno al emprendimiento y demás, y que yo creo que se está constituyendo, pues eso, una red súper activa. Hay un tejido. Sí, yo creo que se están creando las bases y que de aquí a poco tiempo, a corto o medio plazo, en Santiago vamos a despuntar en tema de empresa, de emprendimiento. Pues hace falta, hace falta que surjan. Vosotros como asociación, bueno, participáis con la Universidad de Santiago también en la elaboración del informe GEM. Como jóvenes empresarias y empresarios que sois, ¿cómo veis la situación actual desde vuestras empresas? Situación delicada en este momento, no vamos a negar la realidad. ¿Y cómo veis un poco el futuro con vuestras previsiones? Pues, no muy halagüeñas, me imagino. No, las previsiones no son muy buenas. Los estudios, pues como el estudio GEM ya lo avanzó, que al final se está perdiendo la capacidad de emprender, pues un poco por la situación económica, la incertidumbre también económica. Está bajando la tasa de emprendimiento, pero también es cierto, y a mí me gusta sacar esa parte positiva, de que creo que este es un buen momento para iniciar acciones nuevas, para emprender o pequeños proyectos, porque al final, si hacemos un análisis de lo que ha pasado en los últimos meses, hay muchas empresas que se han tenido que reinventar. Claro. Hay muchas empresas que han creado nuevos servicios, que le han dado una vuelta pues, a su comunicación, a su imagen, a productos que venden. Entonces yo, dentro del panorama tan malo que tenemos, yo creo que nos debemos quedar con eso, ¿no? De que sí es cierto que está cortando las alas a muchísima gente para emprender y para iniciar nuevos proyectos, pero también creo que sí se está dando el paso de empresas que igual en ningún momento se hubiesen planteado tener nuevos productos o nuevos servicios o hacer un cambio en su forma de trabajar, lo han hecho. Claro. Y yo creo que nos debemos quedar con eso, ¿no? Que es una situación de incertidumbre económica, incertidumbre empresarial, que no se sabe tampoco qué va a pasar a corto y medio plazo, pero que también está siendo un momento pues, de oportunidad para aquella gente que lo sabe ver. Dicen que de toda crisis también salen las oportunidades. La sociedad necesita también esta ventana de aire fresco en este momento de tan malas noticias. Y bueno, yo, por ejemplo, y conociendo a las emprendedoras de la economía social, veo que son empresas muy flexibles, muy adaptables, que se tecnologizan, que como dices tú, están muy digitales, que tienen que encontrar otras vías de venta. Y bueno, también a lo mejor hay que replantearse que tampoco nos gustaba el modelo empresarial anterior, a lo mejor aquel tan agresivo, y queremos mejores lugares de trabajo. Desde AGE, ¿cómo ves tú vuestros asociados y asociadas de la organización? Yo siempre digo que la adaptabilidad es un valor fundamental si tú quieres vivir de tu proyecto, de tu empresa o de tu idea.
si todavía estás en formato idea. Y yo creo que el tener esa capacidad de adaptación, de análisis también del entorno, de ver qué se está haciendo, yo creo que es importante. Y toda aquella persona o empresa que, muy a su pesar, igual y con pérdidas y más, pero se ha sabido adaptar, yo creo que está sobreviviendo, lo está llevando pues de alguna manera, e incluso con ilusión, Claro. porque yo sí conozco casos de gente pues que le ha dado una vuelta por completo a su proyecto y de repente ha descubierto pues nuevos nichos de mercado, ha descubierto una nueva vía de ingresos. Es decir, una actitud emprendedora. Al fin y al Actitud cabo, emprendedora, exactamente. que debemos de trasladar también a nuestras aulas, a las aulas de las universidades. Qué importante. Hay gente joven formándose bien, dedicando horas al estudio, y también tienen que plantearse, bueno, si quieren, ¿no?, que pueden montar una empresa, y vosotros como asociación pues también tendréis muchos egresados y egresadas de las universidades que con la base científica han creado sus empresas, ¿verdad? Tenemos las dos patas. Por un lado, empresas que ya llevan años trabajando y que ya que tienen años de antigüedad, pero luego también tenemos proyectos que están iniciando, proyectos nuevos y asociados que simplemente tienen la idea y la están poniendo en marcha. ¿Que por qué se han asociado? Porque pues les gusta AGE. Básicamente porque han encontrado un espacio en el que pueden compartir pues con otras personas que han vivido o están viviendo pues un poco la situación parecida, ¿no? Lo que es el desarrollo de crear una empresa, vivir de ella, yo sobre todo pongo mucho el foco en la colaboración. Es esencial en este momento la colaboración entre entidades, el conocerse. Y también me parece muy importante este tipo de eventos, porque yo creo que la gente es necesario que sepa que no se ha parado. O sea, que seguimos trabajando, que seguimos moviendo la economía, que seguimos emprendiendo y que seguimos teniendo ilusión pues, por todos nuestros proyectos. Claro. Por eso es importante y por eso hemos también hecho la feria. Y bueno, como dices tú, a veces la soledad del emprendedor y de la emprendedora, encontrarse con un entorno donde hablan su mismo lenguaje y no estás solo, te apoyan y también te ayudan con la colaboración. Bueno, me parece fundamental que existan este tipo de asociaciones. ¿Y que hasta qué edad se es joven? Ya pregunto. Mira, esa es la típica pregunta y a mí me encanta responderla, porque siempre digo, en AGE hay sitio absolutamente para todas las edades. Es un tema de actitud, es como un el tema de emprendimiento. actitud, exactamente. Es cierto que lo de jóvenes empresarios y empresarias nos lleva a pensar que es para menores de una edad. 30, por ejemplo. Pues no, es cierto que tenemos el límite de 41 años, pero sobre todo para las juntas directivas. O sea, tú como socio puedes participar en cualquier momento, porque de lo que se trata es de que si tú tienes una joven empresa, te puedes asociar en AGE. Ah, claro, pues ahí está la solución. Esa es la solución. Muy bien, Bea, pues encantada de verte. Tú eres la persona que estás en Santiago, Diego, Sí. ya que estamos hoy aquí en el entorno de una feria compostelana, pues también que te tengan a ti de referencia. Aquí tenemos los datos de AGE y bueno, también eres alumna de la Universidad de Santiago y formadora. También. Es decir, que nos conocemos por múltiples vías y de colaboramos. hecho, ahora aquí en Santiago, que se me olvidó decirlo, vamos a firmar un acuerdo de colaboración con la universidad, pues AGE y Universidad, para fomentar esa colaboración, el entrar en contacto es un tipo de empresa con otros y que haya vidilla, ¿no? Que haya movimiento, que la pandemia no nos pare. Claro. Hace 15 días la antigua presidenta Carmen José fue como exalumna de la Facultad de Derecho, fue a contarle allá al aula, bueno, como ella tenía un despacho de una emprendedora, es decir, rompiendo el modelo también de despacho, una mujer joven y un tipo de emprendimiento, y bueno, y lo que aprendió en AGE, es decir, todo el camino que hizo en AGE, lo que le sirvió de base. Pues muchas gracias, Bea. Encantada, y seguimos visitando, si te parece, la feria, con las medidas de seguridad, las distancias. Es lo que toca este año. Y cuidándonos mucho. Exactamente, Pues muchísimas gracias. A vosotros, ¿vale?
onde está Carmen? Non terei que facer eso despacio ao que xa non sei nin o que. Ya. Seguimos na feira, verdad, Isa? Efectivamente. Bueno, Isa e máis eu xa levamos aquí uns días. Sí. Bueno, temos a sorte de que esta feira se organiza en colaboración. Bueno, a parte da formación, teño que decir, Isa, perdona que chiquetemos un pouco de tempo, co Design Thinking, sí, que se fixo ao longo da semana e rematamos onte, facendo un riquísimo postre, que eu tuve a sorte de participar como alumna, e agora vemos o posto, a caseta das creativas galegas, que son unhas feirantes. É unha cooperativa maravillosa, que fan cosas maravillosas, e de feito, pois toda esta montaxe, pois é gracias a elas. Isa, contanos como vos montástedes, como nos coñecemos, que facedes? Pois a verdade é que creo que somos aquí as que aínda imos en pañales, porque acabamos de constituirnos agora mesmo. Recién constituídas. Recién constituídas, están os papeles no forno, os últimos papeles. O sea que somos as máis novatas daqui deste grupo de entidades de economía social. A verdade é que pensamos moito cal era a forma que queríamos e creo que despois de ver esta mañán todo o que levamos escoitado con todas as emprendedoras e todas as mulleres que falaron ao longo desta mañán, creo que eliximos a forma adecuada para os tempos que corren, para vindeiros tempos e para a flexibilidade de adaptarnos ás circunstancias que nos veñan. Porque eu cando vos coñecín, que viñestes a Woman Emprende, non sabíades se ibas a ceder unha SL, unha fundación, unha asociación, cada unha de vos tiña a vosa empresa. Sí, efectivamente. Eu coñecín a Bea, por exemplo, bueno, a raíz da primeira feira de emprendedoras de Compostela, que foi como artesá, como escaparatista. Sí. Ela fixo ali unha representación magnífica. Bueno, pois nos fomos coñecendo moitas das que formades creativas e hoxe chegamos aquí e chegades como cooperativa. Efectivamente, somos no colectivo, somos máis de 110 marcas, máis grandes, máis pequenas, unha media de 2-3 persoas por cada marca. É que cada unha fai a súa labor. Efectivamente, somos creativos en xeral, somos artesás, artistas escénicos, creativos en xeral do eido cultural galego, que temos unhos intereses comuns, que temos unhas necesidades comuns, entón decidimos xuntarnos en colectivo para traballar como marcas individuais, pero ao mesmo tempo colaborar e visibilizarnos baixo a marca Paraugas de Creativas Galegas, que nos acolle, reúne, impulsa e dá visibilidade a todos xuntos. Así temos certas ventaxas, como, por exemplo, negociación con proveedores. Temos unha capacidade, unha negociación ou un poder que, como empresas individuais, por ser pequenas, non temos, sin embargo, traballando baixo a unidade desta cooperativa, sí que temos. Seguimos mantendo ao mesmo tempo as nosas imaxes identitarias de marca, pero non está reñido con que traballemos en conxunto. Claro, por exemplo, unha persona que é un artista e dice, voume pasar ao lado da empresa. É dicir, quero comer tamén a cultura neste momento que está sufrindo tanto, pois a mellor vou comercializar por outro lado o meu traballo. Claro, non de busco que me provee de produtos, efectivamente, que tú eres moi boa artísticamente, pero non tes todas as ferramentas empresariais e vos tedelas, non? Claro, tedes esa rede. Claro, e aparte hai unha cousa que nos gusta traballar moito, que a experiencia que fomos recollendo ao longo do camiño, as entidades que estuvemos como marcas individuais, pois enfrentándonos a elas, esa experiencia trasladámola a novas entidades que están empezando. Efectivamente, trátase de compartir, trátase de facilitar. Na pedra que eu tropecei, non tropeces ti. Isto xa está comprobado que así non funciona. Entón, trátase deso, de colaborar, de compartir coñecementos, experiencias, de colaborar para facer determinados produtos en conxunto, sempre intentando traballar aquí cos nosos artesanos, ca nosa man de obra, que lles compense o traballo que les fan e a nos vender o seu produto de cara ao cliente, sin que teñamos que soportar uns costos tan grandes como supón o traballo artesanal. Entón, a través de aquí o que intentamos é mellorar esos prezos, colaborar, visibilizarnos mellor e ofrecer mellores precios ao cliente final. E entonces que montades como unha plataforma de venta tamén conxunta? Sí, vamos a traballar en dúas líneas. Online vamos a ter unha plataforma onde estaremos todos
pero claro, todo isto aínda está en marcha porque somos de recén nacidas. Todo isto hai que organizalo ben, porque claro, non vamos a ir comprar esa plataforma amplia diversidade. Efectivamente, pero sí, queremos facer unha plataforma onde esteamos representadas as 110 que estamos agora, máis outras que se vayan sumando, e ao mesmo tempo queremos ter un espacio físico, un espacio online, para nós é moi importante, porque temos produtos que teñen certas calidades, historias, detrás de todos estes produtos, efectivamente, detrás dos produtos e das marcas non é só o produto e a marca, hai historias, hai persoas, teñen nomes e apelidos, teñen motivacións, teñen habilidades, teñen un xeito de facer as cousas, de facer ese traballo artesanal, pero por uns motivos, e hai que coñecelos, porque en parte, se eu compro este imán, eu vexo un imán e vexo un resultado final, pero se eu sei quen fixo, que marca fixo este imán, como se chama esa persoa, por que empezou no mundo de emprendemento, por que fai este tipo de imáns, por que elixiu este formato. Controlamos, efectivamente, controlamos a historia humana que hai detrás, e hai historias increíbles, o sea, entre os nosos creativas hai historias increíbles, de verdade, como a xente se reformula, que hoxe é algo que está salindo moi a flote, reformularse. Como, por exemplo, hai marcas que en plena crise xurdiron, con que motivos, con que ferramentas, e consolidáronse. É increíble, esas historias hai que coñecelas. Hai que coñecelas porque eu, por exemplo, gracias á artesanía, coñecín artesás e artesanas que fan cousas preciosas, que contan unha historia dunha peza de cerámica que engarzas en prata, e claro, eso online, pois sí, podese contar moi ben, facer a mellor das fotografías, pero é diferente, claro. Aparte que a min gustame, por exemplo, cando viaxo, si vou a comprar esta taza como recordo dun lugar, digo, vale, pero por que compro esta taza? Porque custa o precio que ten. Se a mí me din, esta taza fixo a esta persoa, chamase así, vive desto, faino así, tal. Si me contan o proceso que ten detrás, cando eu teño esta taza na miña casa, para min esta taza non é só unha taza de uso. Ten unha historia. E ao final as persoas humanas temos esos sentimentos e necesitamos esas historias. Bueno, e hoxe puxestedes tamén o voso posto aquí. Hoxe puxemos o noso posto. Bueno, a decoración tamén correu por vosa conta. E a decoración, sí. E do outono, e lila por o feminismo, e as follas do outono, e emprendemento. E vos traxestedes aquí algúns produtos de moita imaxen, con moita forza, imaxen nova, ademais, moi innovadora. Sí. Non reñida co tradicional, non? Non. A madeira non está reñida con algo moi moderno, verdad? A madeira é de dúas persoas do colectivo que fixeron eles a man, traballo artesanal daqui galego. Os imáns tamén son feitos por unha marca do colectivo. Temos estos imáns que son frases dun concurso que xurdiu a través das redes sociais. Entón, as frases máis votadas, as frases que máis éxito tiveron, quixemos representalas aquí. Estas bolsas, este imán, este deseño, máis estas mascariñas, este deseño é dunha nena do colectivo que durante o confinamento facíamos os parladoiros, eran encontros virtuais que facíamos entre toda a xente do colectivo para compartir as nosas inquedanzas. Entón, mentras que todos falábamos, Almudena estaba facendo estos debuxos. Inspirabase nas conversas. Efectivamente, aquí estamos de alguna maneira inspirada, o sea, estaba inspirada nas conversas que tiñamos, as marcas que tiñamos, aquí está representados nosos encontros virtuais durante o confinamento. Tiñan que ter un espacio. Temos as tazas tamén que están impresas por Sandra, a miña compañeira Sandra, que está aquí, de Amorote, e fai na impresión tanto das mascarillas como das tazas. De feito, algunha frase eu vexo moito por aí en algunhas bolsas. Sí, son frases que nos encanta decir. Todo moita éxita comercialización das bolsiñas de tela con frases rompedoras. Sí, encántanos esas frases. Moi galegas. E despois, claro, a decoración, pois tamén contamos con Almudena de Dena de Interiores e Bea Barril, a outra miña socia, que son as que son deseñadoras, elas foron as que fixeron, pois trouxeron o outono, digamos, a este espacio, a través dos lilas, a través das follas, a través dos fentos, elas foron as responsables da decoración. E tamén hai, bueno, o deseño que levamos poñendo ao longo da mañá, que representa esta feira, pois tamén foi feito por creativas galegas. Bueno, pois estamos aquí moi contentas de estar con vos, de traballar con vos moitísimo, bueno, de compartir este espacio, de poder transmitirlo a moita xente que se poda conectar, agardamos que po ano volvamos coincidir con outra temática e tamén presencialmente. Sin máscaras.
sin máscaras. De evento presencial, que nos encanta o contacto. Pero necesitamos da vosa enerxía e da vosa creatividade, a sociedade necesita de Galicia para abrir camiño para diante. Pois temos moita. Hai que desbrozar para diante. Hai que desbrozar. Moi ben, pois seguimos visitando a feira. Perfecto. Gracias, Isa. Graciñas. Boas casi xa tarde, Ana, de novo outra vez, que te tivemos a primeira hora da mañán representando o Espazo COP no noso espacio de debate e reflexión, pero agora pois é a oportunidade para que nos contedes un pouquiño máis o que facedes en Espazo COP, as actividades que estades desenvolvendo para as vosas socias e para os vosos socios. Contanos, Ana. Bueno, pois como vos decía pola mañán, a Unión de Cooperativas Espazo COP o que facemos é asociar as distintas cooperativas que existen en Galicia. Somos a única unión de cooperativas que digamos que multiclase, é dicir, que poden existir cooperativas de distinto tipo, como que poden ser socias cooperativas de distinto tipo, aínda que maioritariamente somos cooperativas de traballo, e sí que temos tamén un número importante de cooperativas de consumo, vale? Maioritariamente somos cooperativas de traballo porque a Unión, aínda que nace no ano 2016, ven da fusión de outras tres unións, que son UCETAC, que era a Unión de Cooperativas de Cooperativas de Ensino, UGACOTA, que era a Unión de Cooperativas de Traballo Asociado, e Sinerxia, que era unha federación de cooperativas de distinto ámbito.
Agora mesmo temos un pouquiño máis de 200 socias e de 200 cooperativas socias que a súa vez teñen como socias tamén alrededor de 4.000 persoas. Básicamente temos dous tipos de funcións ou dous tipos de servicios, vale? Por un lado, somos lobby, é dicir, representamos os intereses das nosas socias e do cooperativismo en xeral, diante de administracións, de visibilización. Hoxe por aquí, por exemplo, estamos facendo eso, visibilizar o cooperativismo, pero tamén prestamos servicios para as nosas cooperativas socias, pois no caso de acompañamento, moitas veces, labores de consultoría, de acompañamento tanto desde a Constitución hasta a propia disolución, é dicir, toda a vida da cooperativa a intentamos acompañar desde Espazo Coop. Agora mesmo temos en marcha, a maior parte das actividades que temos en marcha están moi ligadas á crise da COVID. Evidentemente, claro, nos colleu a todas, entonces agora o que estamos intentando é acompañar as cooperativas a que resolvan as problemáticas que veñen derivadas da crise da COVID da mellor forma. Pois nun primeiro momento, axudando nos procesos de cese de actividade ou de ERTES que se puderon dar, e agora mesmo reorientando ou axudando a acompañamentos de a mellora tanto do ámbito comercial, social e demais. De feito, o programa que temos da man do Concello de Santiago vai nesa liña. Acompañar as empresas que ademais, en Santiago de Compostela temos unha incidencia moi alta, afortunadamente, a economía social está ben representada e está especialmente ben representada en algúns sectores, como pode ser o cultural, que ahora mismo ten unhas necesidades moi específicas. Sí, digamos que o sector da cultura, e tamén o comentábamos antes, o sector da cultura, turismo e hostelería son os sectores que están tendo un maior impacto nesta crise da COVID, non? Sobre todo, no caso da cultura, non tanto porque non se podan facer eventos, sino todo o contrario, porque de feito, eventos como que estamos facendo hoxe son eventos totalmente seguros e de feito os contaxios que se está vendo dentro do ámbito cultural prácticamente non existen, o sea, non existen contaxios dentro do eido cultural, pero sí é certo que o que necesitan no ámbito da cultura é pasar algúns eventos a streaming ou a formatos digitais como estamos facendo hoxe, vale? Pero tamén necesitan unha seguridade en canto a que protocolos hai que levar a cabo e que esos protocolos sean estandarizados, porque moitas veces cada administración ou cada contratador, digámoslo así, establece cales son os protocolos ou cales son os mínimos que se poden levar a cabo. Tamén estamos axudando a repensarse, que haga un replantexamento de planificación estratégica, un pensamento de planificación estratégica que neste caso ben a estes sectores que están máis afectados, pero tamén a outros sectores que teñen que cambiar e que teñen que evolucionar ou que teñen que repensar a súa actividade baixo as normas COVID, vale? E o que dicías, en Santiago, no ámbito municipal, evidentemente un dos sectores onde máis presencia temos, e de feito moitas das nosas socias están neste ámbito, é na da cultura. De feito en Espazo Coop se constituíu o ano pasado, pero este ano o ano que está tendo máis actividade a propia sectorial de cultura, porque agrupa a un número moi importante de cooperativas culturais e o que intentamos é facer o acompañamento que che comentaba, pero tamén a representación diante das distintas administracións para que aclaren e para que non cancelen os eventos que se poden celebrar de forma totalmente segura. Efectivamente, ese foi un dos obxectivos máis importantes da Administración, en particular do Concello de Santiago, no ámbito de cultura, reprogramar todo o que se puidera reprogramar, encontrar outras maneiras de seguir gozando da oferta cultural que nos caracteriza como cidade e facelo de xeito seguro para todos. Pois moitas gracias, Ana. Será un placer seguir codeseñando actividades útiles para a economía social con vos dentro do Concello de Santiago. Moitísimas gracias, Carmen.
Pois vai avanzando a mañá aquí na Plaza de Abastos e continuamos ca segunda feira de emprendedoras de Compostela e agora nos atopamos, Carmen, de novo nun novo posto dunhas feireantes. Bueno, temos a sorte de contar ca presencia de novo do Concello, ca concelleira Mercedes Rosón e que a miña vicerreitora, profesora Mar Lorenzo, no posto, no stand, na caseta da Universidade de Santiago de Compostela, que tamén ten forma presencial para retransmitir a todo o público, que, bueno, tamén formamos parte deste grupo de mulleres emprendedoras que creemos na economía social e que bebemos dos mesmos valores. Entonces, doulle paso a miña vicerreitora para que ela explique que puxemos aquí hoxe esta imaxe nova, diferente ou non, da Universidade de Santiago. Profesora Mar. Moitísimas gracias, Eva. Bueno, pois en este pequeniño stand nos o quixemos un poquinho reflexar xustamente o compromiso da Universidade de Santiago de Compostela ca terceira misión que debe ter unha institución de educación superior, que é o seu compromiso coa sociedade. Compromiso coa sociedade que efectivamente, bueno, pois se vincula aos outros dous elementos que toda a sociedade coñece respecto dunha universidade, a súa función formadora e tamén, evidentemente, a súa función de investigación. Creemos que ese compromiso que debe ter a universidade coa sociedade debe impregnar a todas e cada unha das funcións que ten esta institución. E unha pequena mostra deste compromiso é justamente, bueno, pois algún dos elementos que podemos ver hoxe aquí. O primeiro, e por a súa vinculación evidentemente con Eva López, que xunto con Carmen son as que nos teñen concitado e nos teñen motivado para xuntarnos en esta mañán de outono. Temos o programa Innovatia 8.3, que é un dos programas que concita, ademais, máis apoios non solamente por parte da CRUE, sino tamén de universidades de todo o territorio español, xa perto de 40, que xa teñen firmada a súa carta de adhesión a Innovatia 8.3, que é justamente un programa de emprendemento femenino no que, bueno, seguramente Eva tería moito máis que falar. Por suposto, tamén a Oficina de Igualdade de Xénero, compromiso da Universidade de Santiago cas políticas de igualdade de xénero. Tamén a Oficina de Sostenibilidade da Universidade, que temos aí, ademais, por parte desta oficina, bueno, pois se leva traballando moito respecto do comercio xusto e do consumo responsable dentro da universidade, con unha campaña moi exitosa para chegar a plásticos cero na nosa institución e, por suposto, tamén o servicio de participación da universidade, coñecido por todos como servicio de voluntariado, que efectivamente tamén nos sirve para justamente vincular a universidade de unha forma moito máis precisa coa sociedade e coa comunidade coa que debe estar sempre vinculada e para que debe mirar. De feito, dende o SEPIU, xunto coa Vicerreitoría de organización académica, pois se desenvolven proxectos de APS que dende a formación justamente se vinculan coa sociedade e que tamén na que participa de forma moi activa o Concello de Santiago de Compostela. Moi ben, vicerrectora. Bueno, pois isto recolle unha universidade femenina, unha universidade emprendedora e que da man do Concello, que será o seguinte stand, se lle parece a concelleira Mercedes e a Carmen imos visitar, pois somos as empresas promotoras, as institucións promotoras desta segunda feira. O ano pasado adicámoslo ás artesás, este ano a economía social, aprendendo moito dos dous modelos e deixamos tamén aberta a porta para o ano que ven a novas ideas e novos empreendementos. Moitas gracias.
Pois rematamos o percorrido polos stands no do Concello de Santiago, no que eu represento. Cando empezamos a traballar no Concello de Santiago no ano 2015 con unha liña específica de apoio ao emprendemento en economía social, unha das primeiras cousas que fixemos foi facer un estudo para coñecer a tipoloxía de empresas que no ámbito de economía social operaban en Santiago de Compostela. O principal resultado dese estudo foi que o sector máis importante para a economía social en Santiago de Compostela era o cultural e que, ademais, a meirande parte das empresas que participaban a través de fórmulas de economía social neste sector o facían a través de cooperativas. Xa falamos con algunha outra entidade ao longo da mañán de que o sector da economía cultural e as industrias culturales ten sido un dos máis perxudicados por esta situación de crise socioeconómica derivada pola COVID. Hoxe acompáñanos a concelleira precisamente de Cultura, Mercedes Rosón, e quería que nos contase de primeira man como está traballando o Concello de Santiago no ámbito de cultura para axudar ás empresas e ao sector a ir saindo pouco a pouco desta crise. Bueno, pois traballando como eu creo que están traballando todas as administracións, non? Unhas con maior ou menor fortuna, pero, por suposto, poñendo no centro de todo a esas empresas que do ámbito cultural e a esas asociacións e colectivos do noso tecido que ten un peso, como decía Carme, tan importantísimo na nosa cidade como é do sector cultural, non? Polo tanto, hai varias estrategias, algunhas compartidas con promoción económica, que, como todo neste Concello, pues, nos todas creo que aspiramos a traballar transversalmente e creo que o facemos moi ben. Estamos, pois eso, nun momento en que tan complicado, tan comprometido, de tantísimas incertezas presentes e futuras tamén, pois poñendo todos os nosos recursos para poder colaborar e para poder axudar a este sector tan importante na nosa cidade. Iso implicou reinventar moitas citas do calendario cultural tradicional de Compostela. Efectivamente, estamos en constante, temos que todos os días reinventarnos, ter varios plans, o plan A, plan B, plan C, para, en función de como vayan acontecendo as circunstancias estas que estamos vivindo, pois poder impedir que se pare a cultura, non? Polo tanto, nos o que fixemos dende o mes de xuño, finais de xuño, cando rematou o confinamento, foi empezar a reprogramar todo o que estaba adiado, porque nos non anulamos nada, o único que fixemos foi adiar. Temos, de feito, bastante visible na nosa programación destes meses a cantidade de oferta cultural, unha oferta cultural con todas as garantías de seguridade. Aquí está a miña vicerreitora Mar Lourenzo, porque eu son da USC, fundamentalmente, dende Cultura, pois estamos todos traballando da mesma maneira, con moitísima responsabilidade, xerando espazos seguros que permitan recuperar a confianza da xente que nun momento tan comprometido como que falábamos, pois necesita ir con todas as garantías, non? Así seguiremos. Nos xa temos planificada nesta nova situación na que nos atopamos, pois probablemente programar casi todo en streaming para o primeiro semestre do ano 2021, pois a espera do que vai acontecendo, non? Por suposto, todos e todas desexamos que se volvan a abrir as portas do espazo público e dos nosos equipamentos para que se volvan a encher de xente, non? Mentras non poda ser así, e mentras estén pois limitados os aforos, o que faremos é non pararnos para, como decía, seguir xerando cultura e seguir xerando traballo para todos esos colectivos tan importantes que, como decía tamén antes Carme, están en moitísimos casos liderados por mulleres emprendedoras. Eu estou moi contenta de estar hoxe aquí. Creo que esa metáfora do verde e o lila representa o mundo feminino, as mulleres e a economía social tan absolutamente importante. O vimos nesta crise que estamos vivindo como é absolutamente imprescindible esa economía que permita coidar, que permita conciliar e que permita tamén elexir a moitas mulleres emprendedoras e optar por ser compatible un proxecto profesional cun proxecto vital e familiar. Polo tanto,
Mil parabéns a Carme e a Eva e a todas as que o fixestes posible, a Mar, por suposto, e ao grandísimo traballo que dende a Universidade se fai no mundo da cooperación, da igualdade e do emprendemento femenino, porque realmente creo que a suma de todas as vontades e de todos os traballos fará que todos construamos unha cidade mellor e un mundo mellor. Por lo tanto, moitísimos parabéns. Grazas.
pois leva como nexo de unión entre todas nós justamente a economía social. E o facemos ademais como un plantel de mulleres emprendedoras que teñen moito que amosar a sociedade, que teñen moito traballo ás súas costas e que son mulleres que hoxe por hoxe lideran distintos proxectos. Por eso, a mesa de debate que abrimos a partir de agora leva por título Empresas consolidadas referentes e justamente ao longo desta hora que nos queda van a presentar os seus proxectos, as súas ideas e logo se abrirá na medida do posible incluso un debate entre nós. En primeiro lugar, ten a palabra a profesora María Bastida, que justamente unindo economía social, unindo emprendemento e investigación e universidade, nos vai a amosar resultados de investigación e de como efectivamente se pode desenvolver o espírito emprendedor a partir da economía social. María. Moi ben, moitas gracias, vicerreitora. Eu, en primeiro lugar, é así rápido, que xa parece unha cousa que é tópica, pero eu agradezo moitísimo a oportunidade de estar aquí porque, entre outras cousas, como veremos, ou como espero que se vexa do noso traballo, da nosa investigación, precisamente unha das cuestións que temos máis claras é a necesidade de seguir impulsando, seguir comunicando e seguir transferindo e reforzando a fortaleza que ten a economía social e, polo tanto, todo o que vaya nese sentido pois é moi benvido e, se encima son eu a que pode vir, pois todavía máis agradecida, non? Teño que empezar dicindo tamén que eu todo o que sei de economía social e cooperativismo, que todavía non é moito, porque é tan amplo, que é unha destas cousas que penso que me vai ocupar o resto da miña vida académica e investigadora, pero todo o debo a Ana Olveira, unha rapaza que acaba de marchar agora mesmo, porque foi ela que me abriu o seu empuxe, o seu empeño, a súa paixón polo cooperativismo, pola economía social, foi a que, pois, a través dunha pregunta de tese de doutoramento, pois foi a que me empurrou a este campo. Non podo estar máis que agradecida, non? Porque precisamente o punto de partida é a observación, non? A observación, e por iso ese mapa de que o tecido de economía social e moi nomeadamente de cooperativismo é moi importante en España, pero importantísimo en Galicia, non? Entón, claro que é un fenómeno que merece a pena explorar, e claro que é un fenómeno que merece a pena meterse, non? Vemos tamén que é un outro tipo de economía, como falaremos a continuación, que é algo que pode levarnos a todos, a todas, a traballar arreo, non? En pos dunha mellora, ademais xa non nosa, que tamén, en tanto que persoas individuais, senón en conxunto de cidadanía e territorio. Pensamos, ademais, que vista a problemática demográfica que ten a nosa comunidade autónoma, de dispersión, despoboacional, todas estas cousas que xa sabemos, non? Pois claro que pode ser unha oportunidade para levar economía, para levar calidade de vida a moitas partes de Galicia, non? En un segundo momento, isto Ana o tiña moito máis claro que a min, pero unha vez metidos xa no allo, vimos tamén que as mulleres temos un papel especialmente importante na economía social, non? E dende logo no cooperativismo, máis claramente no cooperativismo de traballo autónomo. Entón aí sí que xa foi esta dominancia, esta importancia, este protagonismo en Galicia, unido á posibilidade de facer algo bo para o territorio e para revertir determinadas dinámicas de despoboación e demais. E por enriba, unha presenza tan clara da muller xa foi o que me faltaba a min para meterme de cheo nesta investigación. Teño que dicir tamén que o que traemos aquí son uns resultados case un spoiler da tese de Ana. Vou explicar o que sabemos ata agora e o que nos falta por saber, non? Ese cooperativismo como motor. Claro, nós aquí o que tocamos distintos puntos, non? Distintos puntos que pasan, como vedes neste síntese. Evidentemente, claro que hai unha necesidade imperiosa de emprender, de fomentar ese emprendemento como motor de economía. Hai unha necesidade tamén, as políticas públicas van moi por aí, non? De crear estes ámbitos, pero claro, o que xa non está tan claro, o que para nós é unha sorpresa, é por que a economía social non entra directamente na vía de emprendemento. O sea, nós entendemos que a economía social e as cooperativas son unha forma máis de economía, unha forma distinta, na nosa opinión unha forma mellor, pero outra forma de facer en calquera caso economía, empresa polo tanto, entón claro que é un
unha forma de emprendemento, e non emprendemento social, porque iso xa vai, quizáis, a outra rama que non necesariamente, non, emprendemento como que temos agora, ata agora entendido. E aí ven as preguntas, non? O sea, por que non emprendemento, por que non se trata especificamente esta cuestión, por que non se deseñan cousas máis axeitadas a fomento deste tipo de emprendemento, por que non se fomenta máis este tipo de emprendemento, e finalmente, por que as persoas gustanos este tipo de emprendemento. O sea, moitas cousas, non? Para resumir, incluso nunha tese de doutoramento, como para vir aquí a falar delas. Pero bueno, imos tentar máis ou menos saber por onde estamos. A ver, nos partimos da base de que efectivamente, como estaba dicindo, fai falla, e todos estamos moi preocupados, as institucións están moi preocupadas por como fomentar o crecemento económico a través do emprendemento, pero agora xa non nos vale todo tipo de emprendemento, non? Isto é unha cousa que a min gostame moito destacar cos nosos alumnos, con o noso alumnado, porque cando a ciudadanía cambia, cando interiorizamos certo tipo de valores, cando interiorizamos certo tipo de principios, exiximos que se actúe e metemos presión nos motor económico, nas empresas, nas administracións, para que se actúe dun xeito determinado. Na nosa opinión, ese momento xa foi, xa chegou. Nos temos agora outro tipo de preocupacións, que claro que queremos crecemento económico, pero non queremos crecemento económico a calquera custe. Queremos un crecemento económico respetuoso, sostenible, e sobre todo que teña beneficios sociais por enriba de outro tipo de beneficios que tamén fan falla, pero exiximos outro tipo de cuestións, non? E iso precisamente entendemos que ese modelo, ese cambio de paradigma, pois a economía social ten moito avanzado, porque é moi acorde aos seus principios, aos seus valores, a forma de funcionar, non? E polo tanto pensamos que un fomento e un apoio decidido a este tipo de emprendemento só pode ser bo, además, insisto, non para os directamente implicados, senón para todos, non? Xa nunha derivada deste traballo, claro, a Axenda 2030 dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible está aí, o sea, non queda nada, non sei agora como vai quedar o calendario con esta que temos en riba, pero o certo verdade é que tiñamos un horizonte definido. E tamén atopamos que precisamente este tipo de economía, moi clara, calquera das empresas que analicemos, das organizacións que analicemos neste marco, precisamente porque actúan conforme os principios e os valores, pois están moi encaminadas a este tipo de obxectivos, non? E incluso os fiamos, como veremos. Este é un pouco o marco, non, do que nos analizamos. A partir de aí, bueno, pois, dentro do ámbito de investigación académica, pois o que facemos sempre, a revisión do que se dixo, a revisión de como están as cousas, nós o que fixemos foi dicir, bueno, moi ben, se todo isto é así, que é o que pode mover as persoas a emprender desta maneira, que necesitan as persoas e por que elixen esta forma de emprendemento, non? Vimos o que os distintos estudios reflicten, conformamos un panel de expertos e expertas de distintos ámbitos, pois persoas, membros de cooperativas, persoas de outro tipo de organizacións de economía social, de asociacións de economía social, académicos tamén, persoas da administración pública, ben, de algún xeito testamos, non? Dixemos, bueno, a ver, a teoría di isto, e vos que decides, non? Aí sacamos unha orde de cuestións. Fixemos tamén, que foi, para min foi a experiencia máis gratificante, tivemos un grupo de discusión con 7 mulleres, membros de cooperativas, porque claro, sempre co foco posto, vale, se isto é así, hai algo diferencial para as mulleres que nos anime a tal, ben, entón fixemos ese grupo, para min, insisto, foi o máis gratificante, porque todo o que saiu ali, todo o que se falou, son cousas que parece mentira que os que temos unha certa mentalidade empresarial ou que intentamos explicar distintas cuestións das empresas, nunca se nos pasan por a cabeza, non? Un pouco a diferencia entre estar na teoría e ver cal é a realidade. Foi, insisto, a cuestión máis gratificante, e co resultado do que nos dixeron uns e outros, o que xa sabíamos, cruzamos unha enquisa que tive unha acollida boa, tive unha acollida moi aceptable, 142 persoas. Ben, esta é a parte máis académica, pero que é o resultado que atopamos? Bueno, pois que increíblemente nos saíron, o sea, as persoas adoitan escoller a fórmula cooperativa, isto está dirixido explícitamente a cooperativas, consciente ou inconscientemente por 5 cuestións. Por adhesión cos principios, por querencia ou adhesión tamén coa fórmula de gobernanza, non? Esa participación, esa implicación, esa decisión, porque teñen unha orientación social especial, non? Unha orientación de cara aos demais,
porque perciben que a cooperativa é un modelo que favorece especialmente a conciliación, a corresponsabilidade, e finalmente, xa por alá lonxe, aparecen os factores endóxenos, é dicir, o apoio público, as axudas, as asesorías e demais. Vos podedes imaginar para unha persoa, insisto, sesgada a un tipo de empresa, a sorpresa que foi atopar isto, non? Que realmente, cando ti elixes, hai outras cousas que pesan moitísimo máis que o catálogo de axudas explícitas que podas ter, que tamén, bueno, aí vemos un pouco os factores, isto é un pouco a justificación de que o que estou dicindo non me estou inventando, non? Que realmente os números e a estatística dounos o que dou. Ben, entón, para resumir, non? Con que nos quedamos? En primeiro lugar, coa consistencia de resultados, non? O sea, foron bastante rigurosos, por non decir moito, coasou o modelo a primeira, e realmente, claro, eu dixen, a adhesión aos principios cooperativos é a fórmula de gobernanza, que non deixa de estar dentro dos principios cooperativos. Por lo tanto, o que atopamos é unha firmeza e un apoio absoluto de adhesión das expectativas das persoas e os intereses das persoas que elixen cooperativas por los principios e valores da economía social e nomeadamente do cooperativismo. En segundo lugar, o tema do modelo que favorece especialmente a corresponsabilidade e o desenvolvemento profesional das mulleres en este caso, non? Aí sei con moita relevancia que é o que nos englobamos en cultura organizativa. E finalmente, como vos dicía, o tema das axudas externas. É dicir, que cando se opta por un modelo cooperativo, o que prima é a adhesión aos principios e valores, a percepción de que unha cultura de que funcionan dun xeito, dunha cultura organizativa que nos gusta especialmente e ademais que favorece que podamos desenvolver outras cuestións. A partir de aí, bueno, pois onde estamos? Estamos vendo se realmente as mulleres temos diferencias notables cos resultados dos homes. Xa vos adelanto, isto sí que é o spoiler, que sí, que efectivamente a adhesión que temos nos, sobre todo para a orientación social ou por certos principios, non? O de liberdade, o de desenvolvemento da máis alta que o dos homes. É un pouco a nosa conclusión disto, aparte da corresponsabilidade do que falábamos antes, pero a conclusión que sacamos nos é: ao mellor hai que levantar un pouco o pé do acelerador con tanta axuda, Marco, que non nego que sexan importantes, pero que antes que eso pensemos en fomento, en publicidade, en comunicación, as galla das ventaxas, o alumnado. A ver, se eu percibo ese cambio social que vos dicía antes, se eu estou comprometida con determinadas cuestións de entorno, de cohesión social, de traballo para todos, e traballo digno para todos, que é o que dá a cooperativa, caramba, os meus alumnos e alumnas que están entrando na universidade teñen que percibilo moito máis, non? Entón, explicarlles que este tipo de economía pode dar resposta a esas inquietudes, esas inquedanzas persoais que poden ter, non? E que o gallá as manteñan, e favorecer, insisto, ese paso a ese novo paradigma, non? Que sí, que dá crecemento, que dá riqueza, que dá economía, pero que ante todo, sobre todo, dá benestar e riqueza social, non? Ese é un pouco o noso empeño, e por eso estou tan contento de estar aquí, por poder empezar a sementar, non? Moitas grazas. Moitísimas gracias a ti, María, porque a verdade é que, bueno, pois é de agradecer que justamente o último factor con maior incidencia justamente sexan esos factores exóxenos que se poña justamente en primeiro lugar pois todo aquilo que ten que ver cos valores e cos principios máis propios da economía social. Así que, noraboa por ese proxecto e tamén por dalo a coñecer, porque moitas veces as investigadoras sociais tamén pasamos moitas veces desapercibidas, e creo que tamén estes espazos tamén das feiras son importantes para poñer en valor aquilo que estamos a realizar. Moitísimas gracias, María. Bueno, e xustamente, pois, como unha boa mostra xustamente dese emprendemento feminino do cooperativismo, xustamente, bueno, pois a seguinte en intervir será Erea Vid Callejas, que me volvo a reencontrar porque foi alumna miña de Educación Social, e isto me impide recoñecer os afectos e recoñecer as persoas, pero, bueno, afortunadamente ela así que benvida de novo a estar entre nós en un espazo compartido entre a Universidade de Santiago de Compostela e o Concello de Santiago de Compostela, e ela nos vai a falar justamente do proxecto Amarelas. Erea, cando queiras.
Bueno, moitas gracias. Nada, bo día a todas e todos. Grazas por convidarnos. A verdade que é un placer estar aquí hoxe e máis, como di Mar, reencontrándonos, non? Bueno, pois vou a contar un poquinho a nosa traxectoria dende Amarelas. Amarelas é unha cooperativa de turismo tempo libre. Naceu cunha idea lá polo 2018. A idea realmente naceu no 2016, pero bueno, hasta que vas axustando ben a idea empresarial, non? Foi no 2018 cando nos constituímos como cooperativa, non? É fantástico escoitar eses motivos porque a verdade é que tanto a miña compañeira Cristina como a min, pois eses foron os motivos que nos levaron a decantarnos pola fórmula cooperativista, non? Bueno, pois Amarelas, como vos decía, é unha cooperativa de turismo e tempo libre. A min gustame decir que nos dedicamos a deseñar experiencias, experiencias que están basadas en proxectos de turismo sostible, creativo e tempo libre, non? Todas estas actividades e proxectos que desenvolvemos facémolo con base a dúas patiñas principais, que son o desenvolvemento local e a educación non formal. Entón, a través deses proxectos o que facemos é deseñar actividades, roteiros, obradoiros, xogos, todo aquilo que se nos poida ocorrer que vai a cubrir as necesidades dos turistas e das turistas, visitantes locais que queiran descubrir pois a realidade cultural e natural de algunha localización, non? O obxectivo principal noso é poñer en valor a cultura, o patrimonio, tanto natural como humano, especialmente do rural e especialmente do rural interior, non? Porque tamén vemos que hai como un desequilibrio entre o rural costeiro e o interior. Entonces, como un dos nosos valores é xerar impactos positivos alá donde desenvolvemos a nosa actividade, que moitas veces tamén é donde nós vivimos, non? Entón, se a nosa actividade é positiva para onde estou vivindo, pois indirectamente tamén vai a ser positiva para min, non? Entón esa é un pouco a liña que seguimos. Por un lado, facemos que as visitantes e os visitantes interpreten, se sumerxan dunha maneira real e auténtica neses lugares, dunha maneira activa e participativa, seguindo un pouco as tendencias do turismo creativo, onde o turista xa non quere sacar unha foto, sino que o que quere é experimentar, levarse unha experiencia para casa, non? E iso conseguímolo traballando tamén conxuntamente coas poboación local e no territorio, non? Entón aí sí que lle damos moita importancia ao tema de análise do territorio, posto que aí identificamos cales son os recursos potenciais que son máis interesantes tanto para esa poboación como para os turistas, non? Ou visitantes, e aí nos volcamos coa poboación local, é dicir, son os artesáns, as artesás, as labregas, as gandeiras, os gandeiros, os panadeiras, todo aquilo que ten un valor, unha tradición, pois traballamos directamente con eles para que sexan eles quenes expoñan os visitantes pois as características do seu facer, non? Entón creemos que é unha combinación moi boa tanto para a poboación local, que está vendo, por un lado, impacto económico directo, está vendo impacto social, tamén medioambiental, e ademais que notamos que se xenera un sentimento de pertenza, de autoestima, non? Porque moitas veces estás acostumado ou acostumada a facer algo, pero non ves que ten un valor engadido, non? Pois o mellor por facelo artesanalmente ou porque leva 3 xeneracións fiando a man, por exemplo. Entón, pois esa é un poquinho a nosa liña de traballo. E non sei que máis contarvos. Sería, bueno, un magnífico proxecto educativo comunitario
sostible, con ese turismo creativo, e ademais me gustou escoitarte porque efectivamente aunas todo aquelo que como educadores e educadoras creemos. Así que moitísimas grazas e esperamos verte máis en este tipo de eventos justamente para expoñer a túa experiencia justamente unida ao cooperativismo, tal e como comentaba María, pero en este caso ademais moi unida e moi a carón do desenvolvemento sostible e do desenvolvemento local. Moitas felicidades a ti e a Cristina. Ten a continuación a palabra Isabel Lorenzo, que non somos parientes, que eu sepa, verdade? E que nos vai a falar justamente da súa experiencia en Rayados. Cando queiras, Isabel. Muy bien. Bueno, muchas gracias por la invitación. Mi nombre es Isabel Lorenzo y nosotros lo que somos es un emprendimiento familiar que, bueno, armamos la cooperativa, 3 personas, familiares, y nacimos en el 2015 y, bueno, un emprendimiento que resolvimos que fuera cooperativa justamente por los principios cooperativos en los que creemos, y armamos la cooperativa entre los 3, en el 2015 nacimos, y bueno, somos un taller artesanal que realizamos piezas de madera. Comenzamos, bueno, en el 2015 cuando armamos la cooperativa, empezamos con un taller muy pequeñito y haciendo cosas diversas. Hacíamos desde juguetes, percheros, tablas para la cocina, diversas piezas en todos los aspectos, cuadros de maderas recicladas. Posteriormente, en el año 2017, finales por octubre de 2017, Artesanía de Galicia, la organización a la cual correspondemos, realizó una feria Artesanía no Prato, en donde se juntaron tanto cocineros con artesanos. Entonces ahí concluimos con un montón de cocineros, vimos la necesidad que ellos tenían de piezas que los diferenciaran. Entonces a partir de ahí, en el 2018, comenzamos a trabajar para la gastronomía. Habíamos abierto una tienda en el casco de Santiago y cerramos la tienda y nos dedicamos exclusivamente a trabajar para la gastronomía. Y bueno, empezamos viendo las necesidades que ellos tienen, porque al ser un taller artesanal, la posibilidad que nosotros tenemos es de hacerle las piezas tal y como ellos las necesitan. Que se les ocurre un determinado plato y nosotros le podemos poner el soporte para ese plato tal y como ellos lo necesitan, como ellos lo visualizan, para que luzca ese plato, ¿no? Entonces, bueno, empezamos a trabajar con la gastronomía y, bueno, al día de hoy seguimos trabajando con ellos. Hemos llegado, bueno, trabajamos básicamente para cocineros estrella Michelin. Trabajamos para Inglaterra, Polonia, Grecia. Ahora tenemos un pedido de Francia, el que está considerado entre los 50 best restaurantes, el primero, que es el restaurante Mirasur. Hemos hecho pedido para el tercero, que es Chevarri, del País Vasco. Entonces digo, bueno, nos gusta lo que hacemos y bueno, y el hecho de tener nosotros el taller y la posibilidad de hacer lo que nos gusta, y a su vez consideramos que trabajamos con un material noble, sostenible y que estamos continuamente innovando, y que además colaboramos con la economía circular, porque el material con el que trabajamos es un material que
no es compro, uso y tiro, sino que continuamente se puede estar reciclando. Y entonces, como experiencia y como amamos lo que hacemos y sentimos lo que nos gusta y creemos en lo que son los valores cooperativos, le ponemos mucha pasión a lo que hacemos. Y somos, los que integramos la cooperativa somos 3 personas, los cooperativistas, digamos, y tenemos además un compañero de trabajo asalariado, pero una de las cosas que nos pareció importante también en el momento de armar la cooperativa es que somos 3 personas con perfiles diferentes. Uno que ha hecho estudios de diseño, de pintura, de dibujo, otro que es el carpintero, propiamente dicho, y bueno, en mi caso que soy la de la parte administrativa. Entonces esa conjunción también fue la que nos hizo ser más fuertes, según creemos nosotros, ¿no? Que si de repente fueran 3 carpinteros, quizá no sería tan fácil, ¿no? Esa para nosotros fue una de las fortalezas. Y bueno, y siendo familia como somos, teníamos un montón de posibilidades de armar el negocio, la empresa con cualquier otro formato, pero elegimos el cooperativismo porque los principios cooperativos realmente son los que nos hacen más fuertes y trabajar en igualdad de condiciones y responsabilidad a los 3, siendo las personas el centro de lo que estamos trabajando, ¿no? Que digo, obviamente que tenemos que ser viables porque la empresa tiene que funcionar, pero el capital no es lo fundamental. El capital es consecuencia del trabajo, pero no es el centro, sino que el centro somos las personas, ¿no? Y bueno, y así estamos al día de hoy. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias a ti, Isabel. Eu penso que complementou perfectamente esta mesa que estamos tendo, porque efectivamente unha emprendedora, a economía social tamén se une a outro valor que é a paixón e creer no que un está ou que unha está a realizar e non caer no desalento aínda que veñan tempadas complicadas e difíciles, non? E logo tamén hai outro elemento que eu creo que tamén estaremos todas de acordo en compartir, que é a necesidade da polivalencia, do traballo compartido entre equipos multidisciplinares ou con traballadores e traballadoras, artesanos e artesanas que poden desempeñar distintas funcións. Perfecto, moitísimas gracias, Isabel. Por último, pois ten a palabra Marta Álvarez Quinteiro, que nos vai a expoñer xustamente o seu proxecto, a ver se o digo ben, Mulloa. Perfecto. Bueno, pois cando queiras. Bos días. O mes pasado cumprín 20 anos de emprendedora rural e ao longo de todo este período as iniciativas máis interesantes que me atopei polo camiño sempre estaban lideradas por mulleres. Casualidade? Rotundamente non. As mulleres rurais sempre estivemos aí, pero na sombra. Afortunadamente, bueno, pois eso está a cambiar, a pesares das baixas cifras de mulleres que se acollen á lei de titularidade compartida, por eso queda moito por facer, e son tan importantes facer estes eventos que quero agradecerlle á organización, porque se xa é difícil facelo normalmente nestas épocas moito máis, non? Mulloa, mu de vaca, H de erva e Ulloa da nosa comarca, naceu pois da unión da miña granxa, a Granxa Maruxa, e da cooperativa Milulloa. Unha tarde de inverno, as 5 socias, Anxos, Carmela, Chusa, María e eu, xuntámonos no Carteiro, que é unha das poucas tabernas da aldea que queda, e ali falando, bueno, máis ben queixándonos de que se o prezo do leite está polo chan, que se nos doen os riles de sachar, de muxir, que non chegamos a fin de mes, ese tipo de cousas, e así entre caña a caña, pois tivemos a idea de facelo evidente, que un leite corporal feito con leite de verdade. A idea xa estaba escrita e bueno. Entón, desa maneira, pois podíamos xuntar as nosas materias primas, os nosos coñecementos para facer unha cosmética rural, colaborativa, quilómetro cero, sostible e ecolóxica. O primeiro que fixemos foi un leite corporal feito cun 40% de leite, das miñas vacas e oleato e hidrolato de mil en rama,
aproveitando os estudos que as miñas socias tiñan feito investigación en colaboración coa Universidade de Santiago sobre esa planta. Desa maneira, podíamos transferir todos esos coñecementos de investigación a algo real que foi, pois eso, o leite corporal que fixemos. A idea, o sea, tivemos a sorte tamén de atopar un laboratorio en Carballiño a 60 kilómetros, ou seja, kilómetro cero, que nos permitía pois, levar o leite recién muxido para entrar en produción en 1 hora. A verdade é que a idea era boa, innovadora, porque non existía nada feito no mercado con leite de verdade, si con proteína de leite, con leite liofilizado. Éramos mulleres, rurais, ecolóxicas, a ver, tiñamos todos os puntos, pero non obtivemos ninguna subvención. E así que aquí quería facer un pequeno inciso, porque nos 20 anos que levo no rural, seguimos tendo os mesmos problemas expostos ano tras ano en almorzos coa administración para chegar á mesma conclusión. Non temos internet no rural, prácticamente, facer un trámite telemático como, pois, o mellor unha mañán enteira que perdemos de facer outras cousas. O tema do suministro eléctrico, nos 20 anos que levo pagados 30.000 euros a gas natural Unión Penosa antiguamente para poder enchufar as nosas máquinas, as nosas ideas. Tamén falar un pouco das subvencións que quizás estén un pouco alonxadas do mundo rural. Pero, bueno, afortunadamente existen outras vías de financiación hoxe en día, como é a banca ética, o micromecenazgo, o crowdfunding, que utilizamos en Mulloa para seguir adiante, o sea que sempre hai esperanza. O segundo produto que sacamos foi unha loción capilar milagreira, e deixo aí o de milagreiro, feito baseado nunha receita de Santa Hildegarda, unha muller, unha abadesa, compositora, científica, botánica do século XII, interesantísima, e fixemos esta loción en base alcohólica con ortiga, romeu, xarxa, buxo e pemento de padrón picante, sustituindo a cayena, que ten o mesmo principio activo, a capsaicina, pero moitísimo máis galego. Entón, aquí empezamos a utilizar o que chamaba antes cosmética colaborativa. Nos non cultivamos pementos de padrón, pero as nosas amigas de fincas fadegas, sí, entón facemos economía circular, o pemento que lle queda en planta maduro, comprámoslo nós para darlle outro uso e outro valor engadido. Por último, fixemos unha crema de alta hidratación regeneradora, donde aumentamos a familia de colaboradores, de produtores, e temos a Ribela co seu bagazo de sidra, que foi unha das sidras considerada como unha das 100 mellores sidras artesanais do mundo. Tiña tamén unha investigación de todo o poder antioxidante da mazá por detrás, que aplicamos a crema, a cera da abella de polemel, que foi dos primeiros en facer mel ecolóxica en Galicia, e misturamos tamén o mar coas algas dos nosos compañeiros de Mar de Ardora. Nos non utilizamos auga na nosa cosmética, facemos hidrolatos, co cual todo é principio activo. A verdade é que pensamos que temos moitos máis produtos para sacar, que estamos en investigación, o desenrolo de cada produto leva unha media de ano e medio, por aí máis ou menos. Vamos a aumentar o que a familia de produtores e de materias primas enxebres e galegas, como será o mel de Soboral, o grelo, aquí non podo dicir nada, pero vamos a darlle un uso cosmético a Trinidade do Galego. Realmente facemos unha cosmética quasi comestible, con todo, con leite, con mazá, con tal. De feito, temos o selo Ecoplus, que é o máximo que se pode certificar en ecolóxico. Pensamos que, todos estos, o esforzo que facemos os pequenos produtores para facer estas cousas, se ao final, o consumidor final non apoia estas pequenas iniciativas, pois é complicado sair adiante. Afortunadamente, penso que das poucas cousas que tivo positivas a pandemia, que houve unha volta a ese mercado de barrio de cercanidade, tamén un aumento de venda online de pequenas iniciativas, un pouco menos de Amazon e máis Ulloazón, Malpicazón, que darlle un pouco de
de xeito. Creo que temos un potencial en Galicia increíble, estánse facendo unha cosmética, Sálvora, Levin Red, o sea, un montón de xente maravillosa, que temos un potencial para consumir, para competir con calquera cosmética do mundo. E sen máis, para acabar, solamente ensinar esta etiqueta, que o último proxecto, fixemos unha cooperativa, as vacas da Ulloa, Ana da Cernada, unha biogandeira que fixo bioloxía para quedarse na granxa, o seu irmão, Xullo está acabando doutorado en químicas, e imos facer o evidente de novo, que envasar leite en cristal donde se produce. Bueno, nada máis que eso, que temos moito potencial. Bueno, Marta, eu sinceramente escoitándote estou un pouco impresionada. Eu, primeiro, porque efectivamente unes, ademais, outro elemento fundamental, ou dende a miña perspectiva fundamental, cando falamos de economía social, cando falamos de cooperativismo, que é justamente as mulleres do rural, tantas veces invisibilizadas dentro da invisibilidade xeral da muller e da muller traballadora, non? E ademais, eso que o fagamos dende xustamente os nosos povos, as nosas aldeas, que tamén axuda a revitalizar demográficamente e desde todos os puntos de vista, evidentemente, o noso principal tecido e, evidentemente, o país, non? E, bueno, pois, esta é unha demostración máis de que este tipo de actividades, ao que nos teñen invitado Carmen e Eva, por parte do Concello e por parte da Universidade, pois fai justamente que se visibilicen este tipo de iniciativas e que poidan chegar tamén, e que nós poidamos tamén ser voz destas iniciativas para que poidan chegar a un maior número de persoas que se interesan non solamente polos proxectos, sino tamén polos produtos e, sobre todo, polo proceso para chegar a ese produto final, porque eu penso que o que fixechedes hoxe, todas desde unha perspectiva, desde perspectivas distintas e complementarias, foi dar unha perfecta clase magistral e práctica de educación e educación comunitaria. Penso que xa estamos fora de tempo. Vos agradezco ás 4, moi especialmente que vos teñades o tempo para acercarvos, porque eu penso que a vosa voz vai a ser fundamental para que outras emprendedoras, outras mulleres que están arrancando cos seus proxectos e que se atopan ante dificultades, pois porque efectivamente non chega a internet, porque non hai as axudas suficientes ou porque non están enfocadas hacia determinado tipo de idea ou determinado tipo de proxecto, pois creo que o que fixeches hoxe é darlle un gran empurrón para que poidan sair adiante e manifestarlles que non están soas e que todos estes procesos que están a vivir xa foron superados e que hoxe, bueno, pois podamos estar aquí compartindo entre todas nós as vosas experiencias e a vosa valentía para chegar a este producto final, para chegar evidentemente ao desenvolvemento local, para chegar tamén con esas ideas ao exterior e tamén dimensionarnos en outras latitudes e, por suposto, tamén, evidentemente, para que por medio da investigación e da investigación social de calidade poñer en valor con datos dende a ciencia xustamente o que as nosas mulleres están a facer. Así que, moitísimas grazas ás 4. Grazas.